Boda candidata de Ciudadanos, a señora Beatriz Pino, e agora a quenda do candidato de Vox, Ricardo Morado, comezan os seus 60 segundos. Moitas gracias. Boas noites. A mi izquierda tenéis a los partidos del consenso progre. Los seis partidos de gobierno. Unos son parte del gobierno criminal y otros lo apoyan. Todos son responsables del clima antidemocrático y violento en el que se está transcurriendo la campaña electoral aquí y en el País Vasco. Aquí tenéis al alumno aventajado del gobierno y de... El nacionalismo, el candidato del PP, que nos dice que es quien es bueno. Puedes recibir contenido exclusivo desde 3 euros y anunciarte desde 10 euros. Entramos en materia. Con muy poco puedes hacer mucho. O pasado 13 de marzo, a Xunta decretaba situación de emergencia sanitaria en Galicia. E tan só un día despois, o 14 de marzo, era o Goberno Central quen decretaba o estado de alarma en todo o país. Un estado de alarma e un confinamento que con sucesivas prórrogas se convertiría no máis longo. Levan esa cifra no estado por riba dos 40.000 falecidos. Hai exactamente dúas semanas, en base aos indicadores de contagio que había, que que teña o candidato ao Partido Popular a humildade de recoñecer que non se anticipou, porque cando víamos os primeiros casos en Italia, el o que estaba facendo era anticipar unhas eleccións polo seu interese persoal que logo tivemos que cancelar entre todos e todas. E o que ten que primar nestos momentos máis que nunca é o interese de Galiza. Por iso, se eu son presidenta o próximo 12 de xullo, a primeira decisión que tomarei será poñer en marcha un gran acordo de país pola reconstrucción económica e social de Galiza. E a primeira persoa que chamarei será Alberto Núñez Feijóo como líder da oposición.
Rematou así esa primeira intervención da candidata do Bloque Nacionalista Galego. 1 minuto 52 segundos restanlle a candidata do BNG para a seguinte ou seguintes intervencións. Que pensa sobre este asunto o candidato da Marea Galeguista, Pancho Casal? Sí. Bueno, quero comenzar de novo con un recordo ás vítimas. A maioría delas, como sabemos, en residencias, e o 90% dos que morreron en residencias privadas, esas residencias que o señor Feijóo durante 11 anos privatizou, además con persoas coas que teñen moi boa relación, porque encima as homenaxea. Tamén un reconocimiento ao personal sanitario por arriesgar a súa vida para salvar a nosa. Eles supliron a incompetencia da Xunta coa súa entrega e fixeron que o desastre verdadeiramente fora moito menor. Os aplausos que lles dedicamos no confinamento deben ser memoria e deben ser memoria o día 12 de xullo. A pandemia puso en evidencia que a privatización dos hospitais, das residencias, non é un bo negocio para a saúde. A sanidade privada apenas acolleu enfermos de coronavirus porque non querían pringarse nun actividad que non lles era rendible. En Galicia, como decía, o 60% das plazas de residencias son privadas. Isto non pode ser. Non se pode facer negocio ca residencias. Pero, ademais, o señor Feijóo, durante todo o desarrollo desta pandemia, foi nefasto xestor. E vou poñer exemplos moi concretos. Os sergas do señor Feijóo recomendaban aos sanitarios que non pusesen as mascarillas. E depois se lo reclamaban a outros que fixeran o mesmo. Eloína Núñez, xerente da área sanitaria de Compostela e prima do señor Feijóo, chegou a culpar aos sanitarios dos contagios por tomar café no traballo. E despois de contratar personal sanitario para emerxencia e expoñelos a contagio, agora o señor Feijóo lles dá unha patada e os despide inmediatamente despois de salvarnos a vida. Realmente, Galicia é a única comunidade autónoma que non ten abertos os centros de día. Señor Feijóo, por que non están abertos os centros de día? Se están abertos en toda España. Fale cas familias. Eu outro día estive en Berín e estaban verdadeiramente escandalizadas de que non lles permita levar as súas persoas dependentes a estes centros. E o mesmo que as escolas infantis. Se les pode levar a un café, se les pode levar a praia, pero non se les pode levar aos centros onde se recuperan tanto física como psicológicamente. Señor Feijóo, abra os centros de día. Tenga palabra Ricardo Morado, candidato de Vox. Muchas gracias. Lo primero que nosotros queremos remarcar es que queremos formar parte de una sociedad que respeta y que honra a sus muertos. Nos parece intolerable que el gobierno diga que hay 27.000 muertos y que hayan perdido 13.000 en algún cajón, que no encuentran en sus listados. Y tenemos al candidato del PP, que es también gobierno, derritiéndose al mismo tiempo en elogios hacia el señor Sánchez. En Galicia, aquí, en Galicia, casi la mitad de los fallecidos estaban en residencias de ancianos. ¿Por qué les abandonaron? ¿Por qué se permitió esa locura? ¿Por qué a nuestros mayores se les ha privado de tener un futuro? Yo es que me lo pregunto constantemente. Esta crisis nos ha demostrado dos cosas. Por un lado, que tenemos gobiernos incompetentes, y hablo en plural, gobiernos incompetentes, cuando no criminales, y que la sanidad pública se gestiona muchísimo mejor de forma centralizada y no en los reinos de taifas y de nacionalistas. Señor Caballero, candidato do Partido Socialista. Bueno, en primeiro lugar, eu quero decir que este tipo de afirmacións que fai unha forza de ultradereita non son de recibo e, ademais, é un erro no conxunto político do noso país e tamén neste debate que unha forza política que non ten ninguna representación en ningún concello, en ningún parlamento, en ningún lugar de Galicia, veña aquí a establecer o seu acordo coa dereita en Galicia. E quero decir cal é a nosa posición ante esta crise da Covid. Unha crise tan complexa na que a principios de ano ningún goberno do mundo podía predecir o que iba a ocurrir. A todos colleunos esta crise nun nivel de falla de anticipación. Eu yo dixen ao señor Feijóo de forma continua que non intentara colocarse medallas para plantexar os seus éxitos cando foi o conxunto da cidadanía que se mantivo nas casas o que permitiu loitar contra os contagios e frear a curva de crecemento dos contagios. Houve unha decisión fundamental, o estado de alarma. O venres 13 de marzo, ás 13:20 da tarde, o presidente do Goberno de España compareceu ante todos os medios de comunicación para decir que iba a decretar o estado de alarma e establecer o confinamento. E 4 horas máis tarde, compareceu na televisión pública, nos medios de comunicación, o señor Feijóo, para trasladar que declaraba a emerxencia sanitaria. En Galicia, desgraciadamente, non houve anticipación.
Eu non lle xixo ao señor Feijóo e ao Partido Popular que se tiveran anticipado, pero sí que sexan leais, que trasladen á cidadanía a realidade. Non houve anticipación. Dous días antes vostede estaba nun acto electoral con 500 persoas, como recollen os medios de comunicación do Partido Popular nas propias redes. E unha semana despois de decretarse o estado de alarma, vostedes cesaron a xefa de cirurxía plástica e estética do Hospital de Vigo porque pedía poder utilizar unha máscara, unha médica que quería protexerse cunha máscara. E máis, o que pasou nas residencias foi moi grave. E eu quero lembrar aquí o que escribiu a directora da residencia do Musbí en San Lázaro, en Santiago de Compostela, onde houve dúcias de falecidos. Dice ela, mi sorpresa es que me indican que el protocolo indica derivar únicamente a los más válidos a los autónomos, por lo que nos quedaban en el centro los grandes dependientes más frágiles y casi seguro los que peor evolucionarán ante un contagio. Esta situación é a falla de xestión e vostede, o Partido Popular, errouse cando pediu o día 3 de maio levantar o estado de alarma. E eu quero agradecer ás forzas políticas, nomeadamente a Podemos, Galicia en Común e tamén a Ciudadanos que de forma continua mantiveran sempre o respaldo o estado de alarma que todos os galegos sabemos que foi fundamental para frear o virus e para defender a saúde. Queremos poñer a saúde como prioridade e o Partido Popular entrou nunha escalada de irresponsabilidade en competencia coa ultradereita que puxo en risco a desescalada. Agradecemos que os candidatos estean respectando con este silencio sepulcral as intervencións dos candidatos, que o debate se desenvolva nestas características. Coñecemos tamén a valoración do candidato de Galicia en Común, Antón Gómez Reino. Sí, moitas gracias. Creo que, bueno, que é evidente que a COVID ten cambiado as nosas vidas, especialmente as familias que perdíchedes, a un ser querido, e das familias que o están ou estades pasando especialmente mal a nivel económico. Creo que un político que non minta ten que dicir con claridade que nada vai a volver a ser igual e tampouco en Galicia. E agora é o momento de entender que nos trouxo a todo aquí, cales son as responsabilidades e o responsable político e que cousas temos que cambiar para que non volva a suceder. Creo que é evidente que a nosa sanidade sufriu profundamente nestes últimos anos. Un 21% menos de gasto en atención primaria, 970 camas menos, peche de 4 de 11 áreas sanitarias, un recorde de 1.334 millóns desde o ano 2009. E que pasou nas residencias? Pois privatizacións, privatizacións e privatizacións. O 93% dos contagios en residencias foi en residencias privatizadas. O 98% dos galegos e galegas falecidas foi en residencias privatizadas. E como foron, por certo, privatizadas polo Partido Popular esas residencias? Pois empregando a privatización das caixas que diseñou precisamente o señor Feijóo e o Partido Popular na maior estafa bancaria, hai que lembrarlo, daza 7.000 millóns de euros. Por certo, decir, desde xa, que si nos estamos no goberno, día 13, a banca vai a devolver todas e cada unha das cláusulas abusidas cobradas estas semanas. Por lo demais, creo que é importante que o señor Feijóo recoñeza que os recortes xeraron moito sufrimento neste país nestes últimos anos. E, sobre todo, o fundamental é que todos e todas como sociedade asumamos que, dunha vez por todas, acabou o tempo das privatizacións. Son numerosas as alusións nestas primeiras intervencións, tanto o Goberno Central como o Goberno da Xunta de Galicia. Ten a palabra o candidato do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Bueno, moitas gracias. Eu creo que sorprende moito que se intente ahora reescribir a historia do que pasou na pandemia en Galicia. O resumo é que o Goberno Central o fixo todo ben e que a Xunta de Galicia o fixo todo mal. Eu tive discrepancias co Goberno Central, é evidente, porque creo que cometeu erros, algúns deles imperdonables, tardou en reaccionar, non funcionou, o estado de alarma epidemiolóxica, houve contradiccións evidentes, non nos deixou comprar a todos os servizos de saúde durante unha semana, cando compraba el, comprou algunhas cousas defectuosas, hai improvisacións constantes e aí está o boletín oficial do Estado. Para min, lamento por un dos candidatos, a mí non me importa decir que o Goberno Central tuvo que afrontar unha pandemia, a primeira en España, e iso era tremendamente complexo. Pero para vostedes, todo o que fixo a Xunta está mal. Saben que non é verdade. É que, ademais, non é xusto. Pero non é xusto para os sanitarios, non é xusto para o personal dos servizos sociales, non é xusto para o personal da discapacidade. E o resultado se mide dunha forma moi sinxela. O número de falecidos por o número de contaseados. Que a tasa de letalidade. Pois Galicia e Canarias, Canarias e Galicia foron as dúas comunidades autónomas que durante toda a pandemia tuveron o menor número de falecidos por número de contagiados. E se queren mirar a mortalidade por cada 100.000 habitantes, Galicia tuvo 22,9 e España tres veces máis, a media, 60.
Por tanto, decir aquí que todo o que fixo a Xunta de Galicia, o que fixeron os galegos, fixémolo mal, debe ser xente que non vio aquí. Sobre as residencias. O principal foco do problema da pandemia, efectivamente, foron as residencias. Un goberno que edita un estado de alarma, que exerce un mando único e que ten unha vicepresidencia de asuntos sociales, se desentende absolutamente as residencias. Nos deixou solos. Bueno, será isto un plantexamento razonable. Mire, como non hai datos, porque se negan a dar datos sobre residencias, eu quisera dar dous datos. Un positivo. Esta tarde se consigue que dos 25.000 personas usuarias de residencias e centros de discapacidade, cero estén contaxeados. Cero. De 25.000, cero. Non está mal. Estamos facendo o segundo turno de test. E por último, como non hai datos, vou acolleros de Radio Televisión Española. Dice Radio Televisión Española que morreron 19.577 personas nas residencias. A Galicia lle corresponde ao 44%. Saben a media de España de personas que faleceron en residencias? O 69%. Isto non son datos meus, son datos dunha cadena pública, Radio Televisión Española. Un minuto e medio aproximadamente resta lle o candidato do Partido Popular, señora Pontón. Un minuto e medio para pechar ese bloque. Lembre que vostede quen de pechar este bloque. Damos a palabra á candidata que aínda non tomou a palabra neste bloque, que é a candidata de Ciudadanos, Beatriz Pino. Despois tomará a palabra a candidata do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Bueno, está claro que os galegos estamos vivindo unha crisis sen precedentes. Teño que empezar tamén este bloque temático facendo un sentido recordo ás víctimas que nos deixamos polo camiño, especialmente aquí en Galicia. Unha gravísima e altísima peaxe que tivemos que pagar a causa desta COVID. En calquera caso, moitos familiares tiveron que ver como se iban os seus falecidos nas familias sen poder nin sequera despedilos. Xunto a todo isto, moita preocupación por ver como pechaban os seus negocios, moita preocupación engadida porque hai negocios pechados cada día, ata 35 negocios diariamente pechan en Galicia. Seguimos con preocupación por os nosos maiores porque non sabemos que vai a pasar a partir do mes de setembro, de outubro, cando veña esa segunda anunciada segunda ola. Pero que ademais, nais e pais como a min, por exemplo, estamos especialmente preocupados porque non sabemos como vamos a voltar o colexo no mes de setembro, como vamos a facer, por exemplo, eu cos dous fillos que teño. En calquera caso, os galegos, dentro desta preocupación, están facendo esforzos tremendos, exagerados, excepcionais, para aguantar o ritmo, para seguir adiante e para aguantar como poden. Por iso creo que este debate que está montado, no que somos sete forzas políticas que concurrimos ás eleccións o 12 de xullo, temos unha obriga a estar á altura dos galegos. Isto non pode ser solamente un debate electoral nada máis. Creo que estamos obrigados a que se chamáis dun debate e temos a obriga, polo menos eu personalmente, de pedir disculpas e dar as gracias. Pedir disculpas especialmente porque, mentre os galegos estaban preocupadísimos, tentando facer múltiples xestións para poder tramitar os seus ERTEs, mentre tanto veían como os políticos estaban nunha situación bochornosa, gritándose e faltándose o respeto nos hemiciclos que temos a nivel nacional. Ademais disso, había moitos galegos preocupados, como digo, por ver se van a poder cobrar ou non, e seguíamos, sin embargo, vendo unha vez máis a políticos gritando unha vez máis e faltándose o respeto un día máis tras outro. Así que disculpas, porque tivamos que facer cousas mellor, non as fixemos mellor, así que hai que pedir perdón sen ningún problema, ademais. E quero dar as gracias, tamén gracias a toda a xente valiente en Galicia, que puido sacar adiante a todos nós, manternos vivos, e digo vivos porque puidemos comer, os nosos agricultores, a xente do mar, a pesca, transportistas, supermercados, sector da limpieza, tanta xente que deu a cara e os nosos sanitarios. Muro de contención absoluto en precario, coas súas condicións, para poder salvaguardarnos desta pandemia. Así que creo que merecen, como dicía, máis que un debate, merecen pola nosa banda un compromiso. Así o vou a facer eu. Quero plantexar un compromiso que será un primeiro acordo que poremos en práctica a partir do día 12 de xullo. Un compromiso que será un pacto de unidade pola reconstrucción, porque hai que reconstruir Galicia e hai que facelo de forma valiente e decidida. Aí estará Ciudadanos o frente dese pacto. Grazas, señora Pino. Ten a palabra a candidata do BNG. Nos estamos moi acostumbrados a ver a Feijóo comportarse como un mal alumno que sempre se compara coa media, pero que nunca se compara cos mellores. Pero que compare os nosos mortos con unha media, señor Feijóo, pareceme lamentable. E eu creo que as familias deste país se merecen unha disculpa, porque houve moita xente que o pasou moi mal, e quizáis a vostede eso lle poda causar gracia, pero é un tema o suficientemente serio como para que, polo menos, vostede, que sinala tanto os erros do demais, teña un pouco
pouco de humildade e recoñeza por unha vez que houve problemas na xestión, porque recoñecer os erros é garantizar que non vamos a volver a cometelos no futuro. E que tamén podería explicarnos por que vostede miraba para outro lado cando o propio Consello de Contas nun informe de hai 2 anos lle advertía dos problemas que había nas residencias, que faltaban medios e material e vostede non fixo nada. E tamén lle podería explicar aos galegos e as galegas por que nos leva prometendo durante 11 anos 7 residencias e non fixo absolutamente ninguna, ninguna súa praza pública de residencias na súa etapa. Eu quero deixar aquí un compromiso moi claro por parte do BNG. É urxente cambiar este modelo privatizador das residencias e poñer en marcha unha aposta de futuro onde garantizamos que nunca máis ninguén volva a facer negocio co dereito a unha vellez digna. Hai varias palabras pedidas, repartiremos por orde de petición. Ten en primeiro lugar agora a quenda o candidato da Marea Galeguista, Pancho Casal. Moitas grazas. O dixo vostede, señor Feijó, Canarias e Galicia, eso chamase meridiano, chamase geografía. Non me diga que eso é un mérito de vostede. Esa é a realidade, igual que Portugal. Para a Marea Galeguista, agora hai que reconstruir o país. Por elo, plantexamos 5 propostas fundamentais. Primeiro, desenvolver unha renda básica universal para toda a poboación. É evidente que o ingreso mínimo vital é un paso necesario, pero tamén un paso claramente insuficiente. E queremos que tamén esta renda mínima vital se xestione desde Galicia. O BNG, o Partido Socialista e Podemos pactaron en Madrid que todo o que se concedera ao País Vasco e a Cataluña se concedería a Galicia. Pero de momento parece que a Galicia non vai levar a xestión deste ingreso mínimo vital. Queremos que as mulleres, o traballo das mulleres coidando na casa os nenos, teñan un salario digno. Tamén que teñan posibilidade de conciliar con garderías públicas de 0 a 3 anos e con centros de día ben atendidos para persoas dependentes. Queremos reconstruir o país con unha reindustrialización verde e sostible, porque a industria ou é verde e sostible ou non será. Os servicios públicos non son un negocio, por elo queremos que sexan 100% públicos. E queremos que os máis ricos paguen tamén esta reconstrucción e que non o fagan os de sempre. Por eso plantexamos unha fiscalidade xusta. Nos non faremos como PSOE e Podemos, que parece ser que a semana pasada anunciaron que renunciaban a que o imposto ás grandes fortunas. Por eso aí nos imos ser claros. Subiremos o imposto de patrimonio a 6.000 persoas máis ricas de Galicia e crearemos un imposto para as grandes superficies comerciais. Grazas, señor Casal. Rematou xa o tempo que tiña previsto para este bloque, apenas 3 segundos que restarían para apenas ninguna intervención máis. Por alusións e tamén por orde de petición de palabra, ten agora a súa quenda o candidato de Galicia en Común, Antón Gómez Reino. Moitas gracias. Decía o señor Feijó que non era xusto criticar os sanitarios, nada máis, non se da nosa intención, evidentemente. O que non é xusto, señor Feijó, é a precarización sistemática da nosa sanidade pública e os contratos de día tras día, durante anos, para tantas enfermeiras, para tantos médicos deste país. Decía vostede que non hai datos, claro que non hai datos, claro que non hai datos. Si por algo se caracterizou a administración da Xunta de Galicia gobernada polo señor Feijó é por ocultar datos, claro que sí. Claro todos que sí. En todo caso, non me interrumpa, por favor, señor Feijó. En todo caso, vamos ás propostas. Artigo 33, sanidade pública, volver a un sistema sanitario realmente público e universal. Chegar ao 25% de inversión en atención primaria, que é a sanidade de proximidade, a de prevención e a que evitará calquera tipo de rebrote ou de nova pandemia. 0 recortes en persoal, o dicía antes, consolidaremos, se estamos no goberno, o conxunto de contratos eventuais que hai agora mesmo nos Sergas. Ao respecto das residencias, os nosos maiores non poden ser máis mercancías en mans de fondos de inversión. En Galicia, xestión pública e control público da asistencia aos nosos maiores. E a investigación, creo que hai un consenso enorme en que a investigación é un elemento central para sair desta situación. A investigación ten que ser para protexernos, pero tamén para construir futuro. A ese respecto, creo que como mínimo Galicia no primeiro ano de legislatura ten que subir a inversión en I+D+I a media estatal, e iso quere dicir subir a un 1,24 e camiñar no conxunto da legislatura ata o 3% de inversión en I+D+I, como indica, por outra parte, a Unión Europea. E, finalmente, falando de investigación, creo que é absolutamente fundamental que, se chegamos ao goberno, e aí sí, fagamos un pacto de país, un pacto galego pola investigación.
Restanlle 16 segundos, 15 segundos que ainda podería empregar o candidato de Galicia en Común se o vise necesario, no restante do debate. Ten agora a palabra o candidato de Vox, señor Morado. Muchas gracias. A mí me sorprenden dos cosas. En primer lugar, que señor Caballero, todo altivo, se refiere a nosotros como extremistas cuando su propio gobierno está gobernando en Madrid con Bildu. Pero bueno, vamos a dejarlo así. Y me sorprende también que el señor Feijóo se reafirme en el elogio constante y permanente a un partido que ni siquiera, a un gobierno que ni siquiera sabe cuántos muertos tenemos encima de la mesa. No lo entiendo. Y le agradezco, por otra parte, a la candidata de Ciudadanos su agradecimiento, valga la redundancia, porque yo trabajo en un supermercado, entonces me he sentido aludido por su agradecimiento. Nosotros queremos marcar una distancia infinita con el gobierno criminal y con el resto de partidos que le apoyan, que están todos aquí representados. Por otra parte, tenemos que reactivar la economía, pero no lo podemos hacer si criminalizamos el turismo. Pedimos y hemos propuesto un plan de apoyo a los trabajadores y a las empresas y que los ERTEs lleguen a tiempo. Mi hermano ha estado 2 meses sin cobrar el ERTE. Mi hermano. Por otra parte, tenemos a sanitarios en precario, con contratos basura. Mientras que, por otro lado, las listas de espera no disminuyen. Y estoy seguro que el señor Feijóo me dirá, es que no encuentro pediatras, pero claro. Aquí habría que retrotraerse muchos años atrás de su propio gobierno, en el que hablaríamos de conceptos como números clausus en las universidades para poder tener a día de hoy a los profesionales preparados. Pero sobre todo, esta pandemia no puede ser una excusa para que el gobierno de España imponga su propia agenda social comunista, para meter a Iglesias en el CNI, para comprar los medios de comunicación o silenciar los que no colaboran, para colocar a sus amigos y a sus familiares en los cargos públicos y para cortar la libertad de expresión de los ciudadanos. Ainda lle resta 1 minuto 15 segundos o candidato de Vox para empregar cando considere necesario. Ten agora a palabra o candidato do Partido Socialista, señor Gonzalo Caballero. Señor Feijóo, ¿recoñece vostede que errou cando pediu que se levantara o estado de alarma? ¿Recoñece vostede que errou cando seguiu a estrategia de confrontación que o Partido Popular estableceu contra o goberno de España? ¿Recoñece vostede que utilizou a Xunta de Galicia a disposición do PP por riba dos intereses do dereito á saúde e do estado de alarma que garantía limitar o risco de contagios? ¿Recoñece vostede, señor Feijóo, que o goberno de España tratou con lealdade as comunidades, que o goberno de España recoñeceu a tarefa feita e que non hai unha soa palabra de crítica en ninguna comunidade autónoma por parte do goberno de España, que incluso os membros do goberno ou incluso o doutor Simón recoñeceu o ben traballo feito tanto por Galicia como por Cataluña como por Madrid? ¿Recoñece que vostede errou cando criticou de forma continua o goberno de España? Pedía a palabra a candidata de Ciudadanos, Beatriz Pino. Dame moita pena estar escoitando este debate. Comencei a miña intervención pedindo responsabilidade, que estemos centrados no que nos toca. A xente que nos está vendo en as súas casas, os galegos, queren hoxe máis que un debate, queren escoitar propostas e deixar de escoitar reproches constantes. Non avanzamos así, non vamos a reconstruir Galicia así. Así que deixemos de lado a dor, os falecidos, deixemos de usalos para rascar votos, porque me parece lamentable, absolutamente lamentable, que usemos os falecidos para tentar rascar uns cuantos votos. Sexamos serios, por favor, solamente pido eso. En calquera caso, pocos minutos de debate, como digo, desaproveitados. ¿Qué estades a facer? ¿Qué estamos a facer? Están preguntando esto en la casa, seguro que están preguntando esto en la casa. Sexamos constructivos, poñamos propostas. Hay que arremangarse, sentarse, ser capaz de dialogar con todos los que pensamos distinto. Claro que pensamos diferente, pero hay que hacer un ejercicio de responsabilidad y de estar a altura de circunstancias. Creo que todos sabemos, claro que el gobierno central llegó tarde, claro que llegamos tarde, claro que se fixeron cosas mal, pero ¿arreglamos algo con eso? Absolutamente nada, nada. Señores de Podemos, señor Caballero, o seu xefe en Madrid, claro que chegamos tarde, pero non arreglamos nada, insisto. Así que vayamos ao centro, vayamos ao que toca, que construir, e non mirar para atrás. En calquera caso, o BNG enchese a boca, señora Pontón, dicindo que fala en nome de todos os galegos. A mí pareceme simpático que escoitara nestes términos, señora Pontón, porque ao final, quen conseguiu cousas para os galegos, para estes españoles, foi este partido, Ciudadanos, ampliando os ERTEs, eliminando os ERTEs debaixo do estado de alarma. Eso é facer política útil. Así que deixe de falar en nome dos galegos, porque o que toque falar de política útil como a que fai este partido político. Temos que ser respetuosos co tempo asignado a cada candidato no debate para que non haxa ningún tipo de desigualdade de condicións. Nestes momentos, un dos candidatos que acumula ainda máis tempo para aproveitar neste bloqueo, candidato de Ciudadanos, a quen damos novamente a palabra. De Vox, disculpe. Gracias. Aprovechando lo que está diciendo la candidata de Ciudadanos, de propuestas y de cosas que hay que apoyar y demás, ninguno de ustedes apoyaron el plan de Vox Protejamos España. ¿Saben lo que decía?
¿Alguno de ustedes se molestó en leerlo? Eso fue una propuesta. Hay que elaborar un plan de emergencia sanitaria que incluya pruebas masivas de COVID-19 a toda la población. Eso decía. Hay que distribuir equipos de protección individual, los famosos EPI, a todo el personal sanitario, a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, a las Fuerzas Armadas Españolas y a todos los trabajadores de servicios esenciales. Eso decía. No solo a los gallegos, señor Feijóo, a todos. A todos nuestros compatriotas, porque Galicia es España y es imposible mantener una Galicia sana con una España enferma. Eso es lo que desde Vox le queremos hacer entender desde el Parlamento de Galicia. Que su deriva hacia el nacionalismo nos está debilitando muchísimo. Ahora estamos en este concepto tan raro que es la nueva normalidad. ¿Cómo puede especificar cómo se va a implementar eso en Galicia, señor Feijóo? ¿Puede aclararnos qué es lo que nos va a imponer en Galicia? Voy a decírselo yo. Eso va a ser un nuevo estado de propaganda, única y exclusivamente. Candidato de Vox, Ricardo Morado, rematou o seu tempo asignado neste bloque. Ten agora a palabra o candidato do Partido Socialista de Galicia, Gonzalo Caballero. Miren, desta crise hai que sair con políticas de progreso, con políticas que protexan a cidadanía. Cando o Partido Popular gobernaba en España noutras crises, salvaba os bancos pero non protexía a cidadanía. E un goberno progresista en España está tomando moi importantes medidas para protexer a cidadanía, para facer un escudo protector para protexer os máis vulnerables. E tamén en Galicia é necesario que goberne un goberno progresista, porque non é o mesmo que goberne o Partido Popular que goberne o Partido Socialista, porque non é o mesmo os que recortan en sanidade, en servicios, os que privatizan as residencias, que aqueles que creemos no público. E vostede, señor Feijóo, solamente cree no individualismo, no privado, no sistema neoliberal. E nós creemos que o público é importantísimo para o fundamental, para defender a sanidade, para defender os servicios sociais, para facer unha saída desta crise sen que ninguén quede na cuneta. Rematou tamén o seu tempo o candidato do Partido Socialista. 30 segundos restan a candidata do Bloque Nacionalista, 15 segundos o candidato de Galicia en Común e rematará pechando o bloque como está establecido o candidato do Partido Popular de Galicia. Estou segura que as persoas que nos están vendo desde as súas casas hoxe agradecerían moito que faláramos de Galiza, non? Porque vexo aquí que queren facer xirar o debate, non, sobre o Estado, o goberno do Estado e o que nos debe de interesar é Galiza, non? Tanta subordinación a Madrid, a verdade é que arrepía, sobre todo cando estamos falando de que hai que avaliar a xestión da crise aquí. E hai moitas familias que están preocupadas, señor Feijóo, porque poden ir a verbenas, pero vostede mantén os centros de días pechados, porque poden organizar unha festa infantil, pero están as garderías pechadas e está creando un verdadeiro problema na conciliación. Explíquelles como ese modelo de desescalada. Ten agora a palabra o candidato de Galicia en Común. Bueno, en primeiro lugar, quero dicir que si de algo estamos orgullosos e orgullosas desde Galicia en Común, precisamente foi da ingente movilización de recursos públicos para conseguir os ERTEs, que é un logro fundamentalmente do conxunto do goberno progresista, pero dunha ministra galega, que é Yolanda Díaz. E polo demais, lle pediría ao señor Feijóo que non se ríe, que non se mofa cando falamos de privatizacións no sistema sanitario e de residencias do noso país. Señor Conde Reina, esgotou o seu tempo, haberá noite ainda por diante para seguir debatendo, terán máis tempo en próximos bloques para recuperar incluso algún asunto que non tratasen neste primeiro bloque do debate. Conclúe e pecha este bloque o candidato do Partido Popular de Galicia, a quen lle resta 1 minuto e 25 segundos. Si vostedes estuveran ao fronte da pandemia, probablemente non falarían con tanta lixereza con tanta demagoxia. Si vostedes tiveran que dar o parte diario do número de personas que estaban ingresadas, chegaron a ser máis de 1000, hoxe hai 4, o número de personas que estaban en UCI, chegaron a ser 174, hoxe hai ninguna. Si vostedes tiveran que xestionar a pandemia, probablemente non falarían con tanta demagoxia e con tanta lixereza. Mire, en Galicia non se deu unha sola vida por perdida. E que se deron altas nos hospitais a personas de 107 anos, de 104, de 103, varios centenarios. Quen manda asiento ao hospital son os médicos, non os políticos. E me parece sorprendente que se este cuestionando o labor dos médicos, do personal sanitario e tamén o labor da xente das residencias. Que non houve anticipación. 26 días antes o goberno da Xunta de Galicia creou a comisión do COVID. O 1 de marzo, 15 días antes, empezamos a comprar respiradores. Se non houbéramos comprado respiradores, houbera colapsado a sanidade e as UCIs. 15 días antes, empezamos a contratar personal, 60 personas. Decía un candidato que cesamos a todo o personal. Os 1.700 personas que están traballando, que contratamos o primeiro día, siguen traballando hoxe. Restringimos as visitas, as residencias, os hospitais, 5 días antes. Baixamos os aforos, 5 días antes. O 12 de marzo suspendimos as clases, 3 días antes. Fomos a primeira...
como toda España dice, si, ni siquiera el candidato al Partido Socialista se entera de que no fue así, pero da igual. Fuimos a primera comunidad autónoma. A su intervención, rematamos aquí este primer bloque. Y a veranoite habrá tiempo para seguir debatiendo. En estos momentos concluimos o tiempo de todos los candidatos de la misma forma. Marta. Concluimos, pero muchos dos temas, dos que están a falar en estos momentos, tanto de ERTES e ido laboral como de ido sanitario, van a ser abordados en los próximos bloques temáticos, así que no se preocupen que terán oportunidad de fixar ainda más o su posicionamiento cada uno. Digo que íbamos a hacer ahora una pequeña pausa, íbamos a coger un poquillo de aire, pero por diante ainda nos quedan tres bloques temáticos para abordar, como digo, economía, políticas sociales, sanitarias, a educación y los pactos, a gobernabilidad de un Caixa de Galicia. No nos falten, unos minutiños, regresamos. Son las 10 y 17 minutos. Puedes recibir contenido exclusivo desde 3 euros y anunciarte desde 10 euros. Con muy poco puedes hacer mucho. Para seguir siendo vuestro punto de encuentro, colabora a través de patreon.com/elcírculo. Venimos de tiempos difíciles. Siempre nos han gustado los retos. Pero nadie nos regala nada. La única derrota es no intentarlo. Los caminos serán difíciles, seguro. Pero juntas somos más fuertes. Hay que explorar nuevas vías, las que tú quieres. Porque nosotras tenemos la llave. Recortar, recortar y recortar. En 10 años, Feijóo recortou o gasto en sanidade, en educación, en emprego, en vivenda. Sempre negativo, nunca positivo. Agás na débeda pública, que multiplicou por 3, aumentándoa en máis de 7.000 millóns de euros. Un xenio. É momento de acabar con esta desfeita. Queremos unha Galicia viva, digna, valente e aberta. Unha Galicia en común. Un oído perdido de los tortazos que me dieron. ¡Arriba España! ¡Arriba! No lo entiendo. Hoy que tenemos un poco más de libertad, que la gente todavía hay miedo, ¿eh? Todavía hay miedo, porque mira, hay miedo hasta contar lo que yo estoy contando, que no te lo cuenta nadie.
Puedes recibir contenido exclusivo desde 3 euros y anunciarte desde 10 euros. Con muy poco puedes hacer mucho. Para seguir siendo vuestro punto de encuentro, colabora a través de patreon.com/elcírculo. Venimos de tiempos difíciles. Siempre nos han gustado los retos. Pero nadie nos regala nada. La única derrota es no intentarlo. Los caminos serán difíciles, seguro. Pero juntas somos más fuertes. Hay que explorar nuevas vías, las que tú quieres. Porque nosotras tenemos la llave. Recortar, recortar y recortar. En 10 anos, Feijóo recortou o gasto en sanidade, en educación, en emprego, en vivenda. Sempre negativo, nunca positivo. Agás na débeda pública, que multiplicou por 3, aumentando en máis de 7.000 millóns de euros. Un xenio. É momento de acabar con esta desfeita. Queremos unha Galicia viva, digna, valente e aberta. Unha Galicia en común. Un oído perdido de los tortazos que me dieron. ¡Arriba España! Yo no lo entiendo. Hoy que tenemos un poco más de libertad, que la gente todavía hay miedo, Todavía hay miedo, porque mira, hay miedo hasta contar lo que yo estoy contando, que no te lo cuenta nadie. Da Televisión de Galicia. E falamos agora dun dos asuntos máis relevantes do debate. Falamos de economía. Unha institución de referencia neste caso, o Banco de España, ven de publicar unha nova estimación, case cálculo definitivo da caída da riqueza no segundo trimestre do ano, que estima nun 22%, o que sería o maior retroceso da serie histórica. Outras institucións, como a OCDE ou o Fondo Monetario Internacional, calculan que esa parte porcentual estará na contorna do 15%, ese decrecemento estará no 15% aproximadamente en España cando remate o ano. Algo menor será a previsión de decrecemento, a previsión a caída da riqueza en Galicia en cálculos do Foro Económico de Galicia, que estima entre o 8 e o 13% aproximadamente. Cando falamos de datos de PIB, Marta, cando falamos de datos de riqueza, van aparellados evidentemente a taxa de desemprego. Efectivamente, así que queremos preguntarlles aos candidatos, entre outras cousas, que papel vai xogar Galicia dentro dun contexto estatal marcado por ERTEs, por cesamento tamén da actividade de algúns autónomos e pola resposta urxente que máis aló da COVID-19 demandan os traballadores de moitas empresas galegas, exemplos recentes Alcoa ou Endesa. Queremos tamén propoñerlles que nos falen de sectores como a automoción, a pesca, por suposto, o campo, a competitividade do agro galego. E máis aló das cifras macroeconómicas, queremos preguntarlles tamén aos candidatos aquí presentes polas súas propostas pro que afecta máis directamente ao miúdo, ao peto dos cidadáns, é dicir, impostos, deducións, axudas directas. Neste caso, e segundo pactado previamente polos partidos políticos aquí presentes, toca que peche este segundo bloque de debate o candidato da Marea Galeguista, Pancho Casal. Ten unha segunda intervención xa pactada e prefixada, será a segunda persoa que tome a palabra neste segundo bloque temático, a candidata de Ciudadanos, Beatriz Pino, e abre o bloque o candidato do Partido Socialista de Galicia, Gonzalo Caballero. Esta crise económica ten unha enorme intensidade. A caída da producción non se lembra con este carácter tan abrupto e intenso dende a Guerra Civil.
E cando temos unha crise económica de tanta profundidade, é necesario ter gobernos que teñan a capacidade de reimpulsar a economía e pensar na xente, pensar nos cidadáns. En 11 anos de goberno do Partido Popular en Galicia, perdéronse 70.000 postos de traballo. En 11 anos de goberno do señor Feijóo en Galicia, a poboación ocupada caiu en 70.000 persoas. Esos son os olvidados do señor Feijóo, os 70.000 empregos que se perderon en etapas que incluíron tamén anos de crecemento. E un goberno que non foi quen de xerar emprego en épocas de expansión de recuperación de bonanzas non está con capacidade para afrontar unha crise desta intensidade. Galicia necesita un presidente socialista que teña capacidade de establecer unha folla de ruta para a reconstrución do país, para facer un gran acordo que eu lle plantexei, señor Feijóo, e que vostede non quixo asumir. Un acordo con todas as forzas políticas, un acordo tamén cos sindicatos e cos representantes dos empresarios, deixou os representantes dos traballadores fora de todo contacto ao longo da posible estudio da recuperación, e tamén un acordo co poder municipal, cos alcaldes das grandes cidades, a eses que vostede nin chamou nunha só ocasión ao longo desta pandemia, cos presidentes das deputacións. Hai que mobilizar 2.500 millóns de euros de fondos públicos e dimensionar ademais con fondos privados ata 3.500 millóns de euros. Esa folla de ruta é a folla de ruta que temos os progresistas para liderar dende o Partido Socialista un goberno de progreso, porque non é o mesmo cando goberna o Partido Popular que cando goberna o Partido Socialista, porque non é o mesmo cando goberna a dereita que cando goberna un partido que cree no impulso da actividade económica. Nos seus 11 anos vostede deixou a Galicia sin tantas empresas, sin Caramelo, sin o Banco Pastor, sin Vulcano, sin as Caixas. Vostede ten un balance fondamente negativo, sen política industrial e sen compromiso co país en materia económica. Compre unha nova etapa, un novo ciclo, con nova política económica, cun novo IGAPE, con redimensionamento do I+D+I, un impulso para Galicia que quere ser dinámica, que quere gañar o futuro. Hai que pasar páxina ao proxecto esgotado de que non acertou durante 11 anos de goberno. Grazas, señor Caballero. Como dixen, a segunda intervención, logo xa poderán intervir dun xeito distinto, pero neste caso ten a palabra Beatriz Pino. Adiante. Gracias. Mire, señor Caballero, eu agradezolle o ímpeto que ten, como grita, como levanta a voz, como move os brazos con as paventos, pero iso non, cada un ten a súa. Iso non contabiliza e non computa votos, digo para que o teña claro, porque a verdade é que aquí hai que propoñer, poñer medidas por diante, hai que ser propositivos. O que Galicia necesita, sabe que, señor Caballero, centro, moderación, consenso, empleo, capacidade de diálogo, empleo, sentarnos a falar. Debería empleo sabelo. Fale con seu xefe nacional, falamos saberá economía, como falamos empleo, de consenso. Que queda caso. Eu quero seguir falando aquí do que nos une, creo que é o máis importante. Creo que o que nos une é o máis importante porque voulles a dicir algo que, aínda que vostedes pensen que somos moi diferentes, claro que o somos ideolóxicamente, temos moito en común, máis do que pensan. Miren, eu teño un tío, o meu tío Paco, que vive en Ponteareas, que ten un negocio, bueno, tiña, mellor dito, un negocio de reparación de electrodomésticos. Tiña, porque tivo que pechar. Baixou a persiana e non vai a voltar a abrir. Digo isto porque estou segura que todos os candidatos que estamos aquí hoxe temos algún caso similar na familia ou nos nosos coñecidos. E digo isto porque temos que pensar niso e apelo a iso, ao que nos une, a que sexamos capaces de ser constructivos con aquelo que temos en común. Porque Galicia, os galegos que nos están vendo esta noite, necesitan vernos unidos, falando, ser propositivos. A foto que queren ver os galegos, saben calé? O día 13, que sexamos capaces, estemos donde estemos, e por suposto non de vacacións, sentados nunha mesa, velando polo que están necesitando. Necesitan seguridade, necesitan certidume, e non inseguridade, como lle está provocando vostede. En calquera caso, un de cada tres galegos están agora mesmo en ERTE ou en paro. Son números altísimos, ollo, números moi altos. 400.000 galegos, moitos dos que están agora mesmo vendo este debate na televisión, na súa casa, están agora mesmo vivindo cun ERTE, e pensando que vai a pasar con ese ERTE. Así que a clase media traballadora, os autónomos, as nosas pymes, as nosas familias, son a columna vertebral da nosa economía en Galicia. Se cae a clase media en Galicia, Galicia non se levanta. Ollo con que estou a dicir. Isto é grave. Así que comprométome a deixarme a pel para que non volva a pasar o que xa ocorreu outras veces. A clase media traballadora da nosa terra, de Galicia, non pode volver a ser a que pague os pratos rotos desta crise. Poñámonos as pilas, sentémonos a falar e reconstruamos Galicia. Os galegos queren solucións, non queren máis problemas ni máis gritos tampouco. Esas son as propostas que fai Ciudadanos. Escoitaron e foron moi interesantes, moi concretas e de visión económica para o país, ademais. Moi, van deixar a pel
pero non sabemos como nin que van facer. Hai que sair con políticas de progreso, de esquerdas, progresistas, e ciudadanos ten que decidir que quere, si políticas de recortes ou políticas de impulso económico. E os socialistas sabemos ben, o estamos protexendo a cidadanía do goberno de España, e eu cadiqueime durante máis de 20 anos o ámbito das políticas económicas, e o que sei facer plantexamentos abertos, grandes, xenéricos, e tomar medidas para fortalecer o tecido productivo do noso país. Respondeu o señor Caballero, pediume a palabra Antón Gómez Reino, Galicia en Común. Moitas gracias. O primeiro que quería facer é mandarlle un saúdo, todo apoio aos traballadores e traballadoras de Alcoa que estaban hoxe mesmo, agora mesmo, manifestándose na porta de CRTVG, donde nos paramos con eles e, evidentemente, lles trasladamos o noso absoluto compromiso en que o día 12, se hai un goberno de esquerdas no que Galicia en Común está, vai haber unha intervención pública e a Xunta de Galicia, agora sí, vai aplicar o artigo 30 do Estatuto de Autonomía que lle dá ao goberno galego plenas competencias en materia industrial. Poligal, Isobat, Barreras, Vulcano, Hércules, Santa Bárbara, Caramelo, Viriato, Conservas Cuca e Interminable. A lista de empresas que pecharon nestes últimos anos no noso país ante a sistemática inacción do goberno do señor Feijó e do Partido Popular. Hoxe hai en Galicia 20.000 postos menos de traballo en ámbito industrial. O balance económico, laboral e social de Galicia é terrible. Falamos de que o señor Feijó, cando deixe o goberno, nos vai deixar menos benestar, menos poboación, menos emprego, máis precariedade laboral, máis desigualdade e menos industria. Os números son clarísimos. Baixada serializada de inversión nos programas de gasto relativo a actividade económica. Menos 42% en promoción de emprego, menos 55% en infraestructuras, menos 44% en pesca, menos 32% en desenvolvemento industrial. E, por certo, o gran xestor, o señor Feijó e o Partido Popular nos vai deixar o triple de débeda pública que cando chegou a Galicia. Creo que é evidente que o que se necesita un goberno claramente de esquerdas que aborde un cambio do modelo productivo e un goberno galego que non teña ningún tipo de temor en facer unha intervención pública decidida da economía en favor dos nosos sectores productivos. Graciñas, o señor Ricardo Morado tamén pedía a palabra para intervir por primeira vez neste bloque. Muchas gracias. En primer lugar, decirle a la candidata de Ciudadanos que yo el día 14 vuelvo a mi trabajo, que no me voy a ir de vacaciones. Eso téngalo claro. Por otra parte, decirle al candidato de Podemos que yo me reuní el viernes con gente de Alcoa y no estaban nada contentos con la ministra de Trabajo de su partido, ¿eh? Porque resulta que hace unos meses sujetaba la pancarta y ahora ni siquiera les coge el teléfono. O al menos eso es lo que a mí me han dicho. Eso es lo que a mí me han dicho. Ha hecho usted una enumeración de empresas. Yo también tenía aquí una enumeración de empresas. Alcoa, Meiramas, Pontes y Somar, Aluibérica. Todos sabemos cuántas empresas son. La pregunta es, ¿cuántos nombres más se van a meter en esta lista? Cuando hayamos perdido todo el tejido industrial, ¿qué vamos a hacer? Y los partidos de gobierno, que están todos aquí, no hacen nada para evitar eso. Porque llevan muchos años sin hacer nada. Como decía la candidata de Ciudadanos, se irán de vacaciones mientras otros volvemos a trabajar y cuando vuelvan, volverán a pisar moqueta de nuevo. Hablemos de propuestas, hablemos de propuestas. Nosotros nos comprometemos a destinar todos los recursos ahorrados en gasto político innecesario, como por ejemplo reducir número de asesores, que todos tienen muchos, reducir cargos públicos, y destinar ese dinero precisamente a cosas precisas y concretas. Por ejemplo, bajar impuestos, el tramo autonómico, por ejemplo. Con un plan de apoyo a la vivienda para jóvenes y familias, por ejemplo. Suprimir el impuesto de patrimonio o de donaciones y plusvalías de los ayuntamientos, por ejemplo. ¿Quieren propuestas? Aquí tienen propuestas. Lo que pasa es que el resto de partidos, por norma general, no escucha las propuestas de Vox. Ni aquí, ni en ningún sitio. Que son muy malas. Son muy malas. Eso es lo que usted opina. Sí, lo que ustedes hacen, tanto a nivel autonómico como a nivel nacional, sale todo muy bien. Que cuando falan pregúnteselo de chiringuitos, a las 40.000 familias que hay en su señora casa. Bascal, sí. Que estivo en chiringuitos de PP todavía. Sí, sí, pregúnteselo a los 13.000 muertos que todavía no han encontrado. No han llegado a elección en este país a los progresistas, a los demócratas. Haga usted propuestas. Le invito a que haga usted propuestas. Una dúzia de boas medidas. Agora mesmo. Adelante. Hai que redimensionar un novo IGAP, hai que facer unha lei de fomento de emprego, hai que facer un novo programa de promoción de emprego, hai que subir o I máis D máis I, hai que facer políticas activas de emprego, hai unha marxe de cuestións económicas que en 4 minutos non lle podemos reflexar, pero leccións da ultradereita aquí, ninguna. Mire, no, un momento. Leccións da ultradereita, me ha dicho, mire. ¿Ve usted esta foto? ¿La ve? Hai moitas fotos. Ve usted esta foto? Eu teño moitas no móvil tamén, non sei quen son que non as vexo desde aquí.
Pues estos son, no sé de qué son los que nos acosan permanentemente. Así que de extremismos usted... Cosa a de este, no, no, déjeme, este déjeme continuar, por favor. De extremismos usted no me dé lecciones a mí en absoluto, ¿vale? Porque hay 100.000 gallegos, más de 100.000 gallegos, que nos votaron en las anteriores elecciones... Nunca, nunca que a día de hoy... Perdone, déjeme continuar. Ese dato es falso. Déjeme continuar. Enganan con 114.000 votos, señor caballero. A día de hoy... Esos 114.000 personas no pueden ir a un mitin de Vox. No pueden ir a un mitin de Vox porque los cachorros de todas las personas que están aquí vienen a insultarnos, a apedrearnos, a faltarnos al respeto, a escupirnos aquí y en el País Vasco. Así que esas expresiones, esas etiquetas, vamos a dejar de ponerlas, por favor. Pero desde luego tenemos que tener respeto a las personas, pero no quiero esas ideologías. Argumentación. Sí, veamos que o reloxo en algúns momentos seguía correndo por parte de Vox porque hai uns segundos nos que se permite certa intervención, 6 segundiños nos que sigue correndo o reloxo da persoa que ten uso da palabra nese momento. De calquera xeito pídolles que se xan moderados e que deixen que cada un si remate a súa intervención e o seu disciplinados. Sí, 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 están sendo disciplinados efectivamente, o que pasa é que non está de máis nunca recordalo nos debates. Porque o que necesitamos é falarlle á audiencia e a audiencia necesita que se escoiten ben as mensaxes, e polo ben de todos. Quedan aínda 3 forzas políticas por intervir neste bloque temático, o Partido Popular, Marea Galeguista e o Bloque Nacionalista Galego, señora Ana Pontón. Ben, invítanos hoxe aquí a falar de reconstruir e eu pregúntome como pode construir que durante todos estes anos o único que fixo foi destruir, porque o goberno que presidiu Feijóo destruiu as caixas galegas, regaloullas a un empresario venezolano que, por certo, agora está desangrando cunhas comisións abusivas aos seus clientes sin que faga absolutamente nada, xa sabemos a quen se defende. Destruiu tamén a galeguidade de moitas empresas emblemáticas do noso país, estamos falando desde Pescanova, AR, o Banco Pastor, a Celtia, que acabaron en mans de fondos estranxeiros. Destruiu moito emprego, fíxense, na súa presidencia, candidato do Partido Popular, destruíronse 3 de cada 10 empregos na agricultura. Estamos falando de 23.000 empregos perdidos, e que as súas cifras dan medo. Pero tamén se destruiu tecido industrial, porque mentres vostede viaxaba en coche oficial a esos platós, no, a defender o partido que agora pretende esconder nos cartéis nesta campaña, mentres vostede facía eso, neste país había moita xente que quedaba sin emprego porque moitas empresas cortaban, colgaban o cartel de pechado sin que a súa política industrial aparecera. E miren, se a reconstrucción da que nos falan é volver a esa bella normalidade, desde logo non é o que eu quero. Se eu son presidenta, apostarei por darlle un impulso á ciencia e á innovación, duplicando os fondos e acabando coa precariedade. Cambiarei ese modelo depredador por un modelo de economía verde onde teñamos menos eucalipto e poñamos máis monte multifuncional que non arda, con enerxías renovables ou cunha tarifa eléctrica galega que permita que as familias teñan a luz máis baixa, pero tamén que as nosas empresas sexan máis competitivas. E isto é o futuro. E as políticas do PP o que representan é o pasado. Imos avanzando neste debate. Grazas, señora Pontón. Candidato do Partido Popular de Galicia. Bueno, está claro que estamos nun dos peores países desde o punto de vista da economía, porque España vai a ser un dos grandes países que vai a sufrir con máis intensidade, o dice todo o mundo, o Fondo Monetario, a OCDE, o Banco de España. Moitos cidadáns, lógicamente, están preocupados polo seu futuro. E eu, o que les propoño a esos cidadáns, ademais de que me coñecen, como xestiono, son 3 certezas. A primeira, a confianza. No ano 2008 herdei unha Xunta de Galicia que destruía o último ano 54.000 postos de traballo. Agora, nesta última legislatura, Galicia foi a segunda comunidade autónoma na que máis descendeu o paro, un 18%. O paro en Galicia descendeu 37.000 personas, a segunda mellor de España. No que se refire a calquer dato dos que inventan algún candidato, na EPA, 46.000 personas máis traballando. Afiliacións á Seguridade Social, 43.800 máis afiliadas. Emprego femenino, récord de afiliadas á Seguridade Social. Por tanto, esa confianza do que fuimos capaces de facer entre todos, vamos a seguir facendo. Estabilidade. Nos levamos 11 anos aprobando os presupostos todos os anos. E aquí, en Madrid, non aproban un solo presupuesto.
será por algo. Galicia cumpriu o déficit todos os anos, se fala de débeda pública. Fomos a comunidade autónoma que menos incrementou a débeda pública en 10 anos. A pesar disso, pagamos as facturas, pública, pagamos as facturas a 18 días. Por tanto, eu o que veño a propoñer aquí é xestión, certezas. O único que neste momento pode decir que o programa se pode aplicar de forma inmediata se temos a maioría, son eu. E o único que pode acreditar que algo de experiencia teño de xestionar diñeiro público de todos os candidatos que hai aquí, son 70.000 empregos pero menos como en 11 natural, años. Esa é a súa experiencia, señor Feijóo. En España se crearon 650.000 empregos, que se mete con en Galicia perderonse 70.000. Por que lle falta o respeto a todo o mundo inventando incluso cifras? Eu veño un dato, será porque non lle conta veño un debate e sei moi ben das cifras mire, e todas con todo o rigor, señor Caballero, acabo de dar os datos da EPA, das afiliacións, do paro e do emprego femenino. A población ocupada de 70.000 traballadores menos, en España 650.000 máis. É que dá igual, se a usted lle dá igual a EPA que dice que hai 46.400 personas traballando máis. Oye, da igual as afiliacións que dice que hai 43.800, pois collo o dato e ya está. Señor, pero máis, eu propoño estabilidade, insisto. Eu propoño xestión. E a pregunta é, cal é o seu programa? Os seus programas son compatibles entre sí? Eu vou dicir vostedes teñen programas compatibles entre sí? Pois mire, nós non temos tempo que perder. En canto gañemos, se os ciudadanos nos dan a posibilidade de gañar, eu podo asegurar que o programa se vai aplicar dende o pasado lunes, o próximo lunes. Quero decir, en PIB, Galicia foi a comunidade autónoma que máis incrementou o PIB a segunda durante a década. E resulta que baixamos a riqueza. Pues, somos a segunda mellor de España durante 10 anos e baixamos a riqueza. Evidentemente, vostedes probablemente, non sei se revisan os datos e se importa ou non, a mí sí. Imos ir escoitando, temos aínda unha voz por escoitar. Os galegos, temos... por eso os galegos me coñecen, porque eu non os sei. Sí, agora mesmo, pero entendan que hai unha voz aínda, un partido que non interviu, así que xa me pedirá a palabra de feito o señor Pancho Casal. Bueno, a verdade é que o único que xestiona verdadeiramente de maravilla o señor Feijóo é a súa imaxe e o trucase das estadísticas, porque son todas verdadeiramente... Do país das maravillas. Teño a EPA, as afiliacións, sí, sí, o paro, a súa sí, disposición. Sí, sí, eu tamén a teño. Eu tamén a teño. EPA, afiliacións e paro, a súa disposición. E depois fala de certe, afiliacións a que? A seguridade social. Hai outros sistemas contributivos, señor Feijóo, non engane. Fala as pensións non contributivas non... Non, hai sistemas favor. De... Pero me está sí. Sí. Está correndo, neste momento teño que... Un momentiño, por favor. Un momentiño, porque estaba usando, facendo uso da súa palabra, o señor Pancho Casal. Non entre... Do paro e das afiliacións. Agora está parado o tempo, non se preocupe. Non, estaba parado. Porque temos eses 6 segundos de marxe que deixamos para que alguén interpele, porque é un debate... Me parece ben que cortesía, pero non certo, que me desconten a mí e non certo, a eles. É certo que estaban os dous aí un pouco... Sí. Estaba no uso da palabra o señor sí. Pancho bueno, Casal. Falo o señor Feijóo de certezas. Que nesta situación no mundo, neste cambio de época, quen fale de certezas está falseando, está mentindo. Non se pode falar de certezas. Hai que falar, en todo caso, de seguridades, de procesos que poden levar a objetivos. Pero falar de certezas é verdadeiramente unha falacia. E di o lema do Partido Popular, Galicia moito, pero eu penso que, deberían cambiar o verbo e debía decir Galicia podería ser moito, e se non o é, será por algo, pois polas nefastas políticas económicas e industriais. Este é un asunto que eu coñezo moi ben, porque traballei moitos anos na industria en Galicia. E desde o ano 2008, aínda que seguro que o señor Feijóo ten un dato totalmente diferente, pero a realidade é que o sector industrial retrocedeu máis de 20 puntos, eso o saberá, o índice de producción industrial, ata poñerse en niveles anteriores a 2004, con perda de miles de postos de traballo. Como efectivamente hai varias estadísticas, pero son, en todo caso, máis de 20.000. Pancho, 5 anos, o índice de producción industrial en Galicia foi superior á media de España. Sí, pero... 20.000 postos de traballo menos neste país. E si no ámbito industrial, no goberno de España, certo, por supuesto. Pero son 20.000, non, no, fijo, señor Feijóo, son 20.000, son 20.000. Rematou vostede a súa intervención. Competencias en materia industrial. Si sigue no goberno de España, non teño dúbidas que en Galicia incrementará o paro. No, es que non podo rematar. Remate, por favor, porque me pediu a palabra a señora Ana Pontón, aínda que os reloxos neste momento están parados, así que non... Normalmente o señor Feijóo non se ponen así nervioso. Cando reacciona desta maneira é porque se dá cuenta que os seus coellos da chisteira se lle empezan a notar, que os saca cada vez que...
Pemex. Outro día estuvo en Navantia diciendo que o sector eólico mariño, efectivamente, o sector eólico mariño é o gran futuro para Galicia, pero non cando aquí se produce só o 3% do total, por exemplo, de que hai inversión no parque eólico que va a haber en Saint-Brieuc, en Francia, que unha parte se produce en Navantia, pero a de menor valor engadido. Por que? Porque non hai inversión en I+D, porque estamos no 0,94%, porque hai que chegar á media europea do 2%. E a única política de I+D do señor Feijóo é a da maleta, para que as investigadoras se emigren. Es que teria que vostede escoitar a toda a xente coa que nos falamos, que nos din que 9 de cada 10 posdoctorais teñen que marchar de Galicia porque vostede só dota unha beca de cada 10. Así, verdadeiramente, non se poden desenvolver patentes. A industria en un país como Galicia non pode medgar. Por eso vais a 20 puntos o índice de poder industrial, ainda que seguro que vostede ten unha estadística totalmente diferente, porque estamos acostumbrados no Parlamento que cada día nos ven con unha estadística do máis sui generis. Nada máis, moitas gracias. Graciñas leva pacientemente esperando a señora Pontón. Eu diría que o candidato do Partido Popular o que teñe un problema cas estadísticas. E pásalle cas estadísticas un pouco como os borrachos coas farolas, que non se agarran a elas para iluminalos, sino simplemente para poder manterse en pé. Está copiada. Entón, o señor... Non debería copiar yo o señor Feijóo, desde logo, o que non teñe que poñerse nervioso nos debates, no. Porque está acostumbrado a falar el só, ¿no? E ora ven aquí, e claro, como non pode falar el só, non está feito, pero deixenos aos demais que fagamos as nosas intervencións, porque é evidente que vostede é un gran manipulador dos datos. E tamén nos dixo que ofrecía certezas. E eu pregúntolle se as certezas son como a desta foto. Esta foto, vostede ponse no medio para prometerlle aos galegos e galegas en plena campaña electoral que Pemex iba a construir 20 remolcadores, 20 barcos, iba a ser un maná. E cal foi o resultado? Que esos remolcadores e esos barcos non se construíron, que Pemex deixou tirado barreras e que está sendo investigado por corrupción. E só lle falta decir que o do medio non era vostede nesa foto. O que pasa é que este país o que non necesita é seguir cun presidente que se comporta como un oportunista, que vende fume, e o que se necesita e que teñamos o frente a unha presidenta que estea disposta a defender os intereses dos sectores productivos de Galiza. E iso é o que farei. O señor Antón Gómez Reino tamén me pedirá uso da palabra. Moitas gracias, sí. O señor Feijóo, que por certo é un auténtico prestidixitador da mentira e dos datos, dicía que él era o único que tiña un programa e que se os nosos programas eran compatibles. E eu quero dicir aos galegos e as galegas que, sin dúbida, que, bueno, humildemente, pero eu teño a máxima confianza en que, bueno, cos compañeros e compañeras do PSDG e cos compañeros e compañeras do BNG, claro que temos un programa alternativo e unha posibilidad de goberno para cambiar dunha vez por todas este país e leválo, pois, a onde está a nosa sociedade que é o século XXI. Falaba de programa. Que propoñemos? Bueno, pois, por exemplo, en primeiro lugar, banca pública galega, mediante a posta en marcha do Instituto Galego de Crédito. En segundo lugar, o decía antes, unha participación decidida da Xunta de Galicia do Goberno galego na economía productiva real. En terceiro lugar, un plan especial de emprego post-Covid, acordado cos axentes sociais, algo que non podría facer nunca e que nunca fai o señor Feijóo, e que creo que todo mundo sabe que nós, cando estamos nun goberno como a señora Yolanda Díaz, no goberno do Estado, acordamos co conxunto de axentes sociais as medidas que tomamos, un plan especial de emprego post-Covid baseado fundamentalmente nos cuidados, no medio ambiente e na economía circular. Un plan industrial que, nun momento como este, creo que é absolutamente evidente que temos que parar a sangría de empresas e temos que reindustrializar tecido productivo. Un plan económico global que aborde a digitalización do noso tecido productivo e a transición ecolóxica. Xestión da agua 100% pública. Recuperación, xa que falamos ademais dunha economía sostible, recuperación das concesións de hidroeléctricas. E se falamos do desenvolvemento do noso medio rural, creo que é absolutamente fundamental garantir internet de alta capacidade en todo o territorio galego, incluído, claro, por suposto, o territorio rural do noso país. Graciñas, Ricardo Morado, que xa nos pedirá a palabra anteriormente. Muchas gracias. Me ha sorprendido que hasta hace un minuto estamos hablando aquí de economía y nadie se ha referido al mundo rural hasta ahora. Hace una semana estuvimos en Malpica y nos contaron que era el tercer puerto de Galicia. Ahora mismo apenas
sobrevivía con las cuotas y las cargas pesqueras que podía obtener. El plan digital es necesario, sí, es muy necesario, pero son necesarias otras muchas cosas. La semana pasada, señor Feijóo estuvo de visita en una fábrica de leche, en Curtis, para hacer unas fotos y publicidad. ¿Sabe lo que pasó apenas una hora después de que se fuera usted allí? Les comunicaron a los pequeños productores que les iban a bajar el precio de la leche 2 céntimos. Eso me lo han dicho esos productores, que esa fábrica se nutre de 100 productores alrededor, eso me lo han dicho esos productores. Los mariscadores a pie han bajado un 16% en esta década. El mar gallego se está secando por culpa de los partidos de izquierda. Está esgotando tiempo, Xan. Quedo sen tempo, grazas. Gracias. Moitísimas grazas. E unha das que máis acumula aínda, polo tanto, voulle dar a palabra a candidata de Ciudadanos, Beatriz. Moitas gracias. Sorpréndeme que neste, unha vez máis neste turno de bloque de economía, por certo, aproveito para recordar, soamente eu fixen mención á clase media da nosa terra, dos galegos, a clase media, autónomos, as pequenas e medianas empresas, as familias. Eles son verdadeiramente os están soportando os problemas económicos da súa economía familiar. Eles están desexando escoitar propostas por a nosa banda. En todo caso, vostedes, señores de Vox, o único que poden aportar a Galicia, saben que é? Crispación, o virus da crispación, así que non ten moito que dicir ao respecto. Sigo falando. Quero recordarles a todos que son un partido de centro. Ciudadanos é un partido de centro, o único dos que estamos aquí que é capaz de sentarse a falar e a negociar con aqueles que pensan distinto. Insisto, é o único que están reclamando agora mesmo todos os galegos. Queren solucións, non queren crispacións. En Ciudadanos, témolo claro, vamos a seguir facendo o mesmo que facemos a nivel nacional, en ámbito nacional, farémolo aquí tamén en Galicia, política útil. ¿Saben por qué? Porque conseguimos cousas útiles para todos. E a partir do 12 de xullo faremos o mesmo. Ese de paso, conseguimos que se cabren, que se enfaden os señores de Esquerra. Estaremos máis contentos aínda, isto vai para o mensaxe para a señora Pontón, porque no Bloque Nacionalista Galego, os seus amigos, os que se van da man, bueno, pois teñen claro que teñen unha amistade de que vende longo, ademais. Porque quero recordarles a todos os galegos que nas pasadas eleccións europeas, miren, esta era a papeleta que tiña a señora Pontón no seu partido. Aí está, a que presentaban aquí en Galicia. Pero, curiosamente, iban da man nas eleccións europeas con esta papeleta. Junqueras era o seu candidato, sabe? O verdade é que os galegos o mellor non teñen claro isto, pero convén recordalo. Por qué? Sabe canto lle importa a Galicia aos señores de Esquerra? Cero, digo yo, cero. Canto van a facer por Galicia ou canto fixeron por Galicia? Absolutamente nada, nada. Non van a facer nada. Así que recapacite, porque hai que estar con socios realmente que aporten e non que resten. Moitísimas grazas, moitísimas grazas. E non sei se quere tomar a palabra Ana Pontón ou o candidato... Sí, anímase. Ben... A mí o que me parece que é moi importante que falemos de como vai ser o futuro da reconstrucción deste país, pero que non podemos permitir que se peche a industria que temos, porque un país sin industria non vai ter futuro. E pareceme increíble que nin o candidato do Partido Popular, nin tampouco o candidato do Partido Socialista falara sobre Alcoa, a pesar de que temos en risco a un sector estratégico como é a producción de aluminio e 2.000 postos de traballo. E isto pues, require que haxa alternativas. Supoño que ahora veremos un pim pam pum, no que un di que a culpa é do PSOE e outro di que a culpa é do PP, pero a realidade é que eso non lle vale para nada os traballadores e as traballadoras. Nos propoñemos que a Xunta, desde logo, se eu son presidenta, Sánchez terá sobre a mesa unha proposta para que a Xunta participe nesa intervención pública. Porque estou absolutamente convencida de que se en vez de estar falando do 30% do Bruto Interior Bruto de Galiza, faláramos do 30% do Bruto Interior Bruto de Madrid, a solución xa estaría sobre a mesa. Moitísimas grazas, señor Caballero. Os debates implican que hai que acertar nas solucións. Querida Ana, realmente o dato... non é do 30% do PIB de Galicia, é o 30% da Mariña Oriental de Lugo. E é un tema moi importante, que temos que traballar para a intervención na cuestión se se chega a que non hai outra posibilidade, ese é o compromiso que nos temos dentro do Partido Socialista. Pero a política económica é moito máis que facer este plantexamento que fai o Partido Popular. E un goberno socialista en Galicia será quen de facer unha nova política económica e unha nova política industrial. De facelo co resto das forzas políticas progresistas, co BNG e con Galicia en Común. Quero presidir Galicia para darlle unha nova
nova política económica e industrial do país, porque xa sei o que representa o señor Feijó. Contéstenos, señor Feijó, por que en 11 anos de goberno vostede destruiu aquí 70.000 ocupados, mentres en España se xeraron 650.000, e que os maiores datos de ocupación de contribuizantes á Seguridade Social foron cun goberno socialista en Galicia, e tamén a menor tasa de desemprego, tamén en Galicia. Vostede minte de forma continua, pero os galegos e as galegas que nos escoitan saben que os seus fillos tiveron que sair en moitos casos de Galicia, de que non hai posibilidades de emprego e que Feijó vive nunha Arcadia feliz na que minte cos datos para manterse no poder sin dar solucións aos problemas de economía do país. Señor Caballero, moitísimas grazas. Señor Feijó, adiante. O que importa non é o que diga o señor Caballero. O que importa é o que diga a EPA, o que diga a Seguridade Social e o que diga o paro registrado. E volvo a reiterar, nesta última legislatura creamos en Galicia 43.800 afiliados máis. En esta legislatura fomos a segunda comunidade autónoma que baixou o paro. E dende que cheguei a Xunta que había 210.000 parados no ano 9, hoxe hai 166. Esos son os datos, pero da igual. Eu preguntei se había algún programa de goberno de vostedes. Dicen que non, que confían entre vostedes. Confían. Bueno, eu digo, mira, a situación requiere respostas. E non requiere simplemente declaracións de intencións. Alcoa, ministra Yolanda Díaz antes de ser ministra. Ahora estades en el gobierno e miráis para outro lado responsabilizando a la Xunta. Decía, fíjate. O que dice Pedro Sánchez antes das eleccións en Alcoa. En nueve meses hemos aprobado el estatuto. ¿Qué fiso usted? En nueve meses hemos aprobado el estatuto. ¿Qué fiso usted de presidente de Galicia durante 11 años? ¿Se detuvo usted de los trabajadores de Alcoa en Aporta a CRTVEGA? Alcoa no pechó. Durante 11 años fue un presidente de la comunidad autónoma y Alcoa no pechó. Y desde luego no estoy dispuesto a que este tridente de partidos políticos o multipartito peche Alcoa. Remató el seu tempo, señor Feijó. No fue un pecho porque Alcoa es una cuestión fundamental. Fundamental para a industria de Galicia. Señor Gómez Reino, lamento profundamente que cando vostedes están no goberno falan dunha cosa e cando están na oposición dicen outra. Pois creo que en 9 segundos é importante lembrar a foto de Colón donde estaba Ciudadanos, donde estaba o señor Feijó e donde estaba Vox. Agora que parece que están tan distanciados, creo que é importante poñer en riba da mesa que estaba o conxunto da dereita e da extrema dereita reunida. Que non se lles escoita, por favor. Estaba pactado que rematase o turno de intervencións deste bloque o señor Pancho Casal. A verdade é que escoitando o señor Feijó parece que el fixo moito por Alcoa. Eu falo moito cos traballos de Alcoa e non teñen moita idea do que vostede fixo. Sí, de gasoducto que chega a Porta despois, Alcoa non o conectou ca súa factoría. Pero tamén estaría ben que o señor Caballero e o señor Gómez Reino nos digan que pasa co Estatuto de Industria Electrointensiva, que nin o mencionaron. A única solución inmediata é a intervención. E non hai que esperar ao día 13, hai que facelo xa. E o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia terían que facelo durante a campaña electoral, porque probablemente o día 13 de xullo estén todos os traballadores xa despedidos mediante un ERE. E a Marea Galeguista sí ten un proxecto. A señora de Ciudadanos decía que non, pero ela non plantexou ninguna medida. Desenvolveremos unha gandeiría sustentable e ecolóxica basada no territorio, basarnos nas fortalezas de Galicia. Potenciaremos a pesca sostible de alto valor engadido e toda a súa industria transformadora. Desenvolveremos un novo plan eólico de Galicia que garanta a nosa soberanía enerxética. Desenvolveremos un plan estratégico do vehículo eléctrico. É imprescindible ponerlo en marcha xa. Hai que desenvolver tamén un plan masivo de eficiencia enerxética e rehabilitación de edificios que poderá crear miles de postos de traballo. E hai que transformar... Sí, pero me quitaron moito tempo entre os dous, xa que me dejan 5 segundos. E hai que transformar o IGAPE para que non siga pasando o que pasou o amigo do señor Feijó. Imos avanzar, se lles parece a todos os 7, por favor, escoitenme. Centos de miles de galegos, 40 euros esta semana. Nos bloques temáticos, pido que respeten tamén a miña palabra cando fago uso dela. O coronavirus avaliou a fortaleza ou debilidade dos sistemas sanitarios de cada país, no mundo, en cada comunidade autónoma, en cada cidade mesmo. Nos últimos meses vimos como en diferentes lugares de España se producían momentos moi duros, moi difíciles nas UCIs, incluso chegando ao colapso. Durante este tempo comprobamos que as persoas maiores foron o colectivo máis danado, o máis afectado e prexudicado por esta pandemia, sendo ademais a maior porcentaxe de falecidos neste colectivo.
Pero también vimos imaxes para a esperanza. Vimos maiores de 90 anos superando enfermidades, saindo dos hospitais entre os aplausos dos sanitarios. Neste terceiro bloque do debate falamos de sanidade. Está preparado o sistema sanitario ante un posible rebrote? Falemos tamén, se lles parece, propoñémolo, de educación. No inmediato temos que afrontar un novo inicio do curso escolar. Temos un sistema educativo público preparado para o reto digital. E da man desta cuestión, queremos abordar tamén as políticas de conciliación. Sí, en definitiva, queremos que os candidatos e candidatas que participan neste debate expoñan á sociedade galega cales son os seus proxectos en materia de política social. Pechará este bloque o candidato do Partido Socialista de Galicia, Gonzalo Caballero. Ten a segunda intervención prefixada, segundo acordo dos partidos, o candidato de Galicia en Común. Abre este bloque o candidato do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Eu insisto en que é fundamental aportar certezas. Aportar certezas no económico nos vai a permitir tamén aportar certezas no social. O máis importante para unha política social é crear emprego. Eu quixera comprometer 4 cuestións. Para nós, vamos a seguir coa certeza da saúde, e da saúde pública de forma especial. Hoxe, en Galicia, hai máis presuposto que nunca para a sanidade, 4.109 millóns de euros, un 13% máis de cando empezamos. Hoxe hai 3.600 profesionais máis traballando na sanidade e hoxe a lista de espera, a cirurxía maior ambulatoria, a cirurxía en xeral, os quirófanos están nos mellores datos e a valoración da sanidade pública tamén. Hoxe hai máis hospitais que nunca e por eso resistimos a pandemia, porque houve máis investimento na sanidade pública que nunca e temos novos hospitais e hospitais reformados. Os recortes non existen. Pero a taxa de pobreza, que a solidariedade, hoxe a taxa de pobreza en Galicia é inferior a que tiñamos cando chegamos ao goberno no ano 2008. Somos das poucas comunidades autónomas que o conseguimos. 14.000 persoas cobraban a dependencia, a certeza dos maiores, e agora cobran 64.000. E ademais incrementamos as prazas dos maiores en nada máis e nada menos que en 6.000 prazas novas para os maiores e para a discapacidade. E as familias? As familias en Galicia son as únicas de España que dende abril, a pesar da pandemia, xa en abril, tiñan as guarderías gratis para o segundo e sucesivos fillos. Duplicamos as prazas de guarderías, tiñamos 12.000, cando chegamos hoxe hai 25.000. Galicia ten as políticas máis potentes desde o punto de vista de axudar as familias cando teñen un fillo. 50 millóns de euros investimos, máis de 45.000 familias tiveron axuda na tarxeta benvida e hoxe hai pois casas no rural, casas niño e tamén casas do maior. E hai unha potente lei de impulso demográfico que esperemos aprobar no próximo período de sesións. En a mocidade, pois Galicia é a comunidade autónoma con máis profesores por alumno. Segundo, Galicia é unha comunidade autónoma que rebaixou a metade a taxa de abandono escolar. Terceiro, o informe PISA nos dice que temos as mellores notas da nosa historia cando nos comparamos no ámbito do OCDE. E cuarto, no ámbito das universidades temos as taxas máis baratas de España. E isto non o digo eu, o dice o señor Castells, o ministro de Podemos, que supoño que o señor Gómez Reino e o resto dos seus coaligados estarán de acordo. Escoitamos tamén o señor Gómez Reino. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, dicir que se eu son presidente, se facemos un goberno de esquerdas e de progreso neste país, estou convencido que temos o compromiso de Gonzalo e de Ana de que o día 15 van a estar abertos os centros de día deste país, non como están agora mesmo co señor Feijóo. En segundo lugar, o señor Feijóo ten ademais un sexto que é curioso, e cando vai mentir, decir un dato falso, unha media verdade, se toca as gafas habitualmente como acaba de facer. E vostede, señor Feijóo, o problema non é gracioso, é que vostede vive nun mundo diferente ao dos galegos e das galegas. Datos, dependencia. Os tempos para recibir a validación de independencia demoranse máis dun ano. Eso quere dicer que moita xente, desgraciadamente, falece esperando pola dependencia. Política demográfica, tentar pechar o paridoiro de Verín, que evidentemente non se puido gracias á enorme movilización popular. Construción de vivenda pública. No ano 2019, con 15.000 demandantes de vivenda pública no noso país, o balance do señor Feijóo son 4
vivendas públicas construidas. Educación, desmantelamiento, privatización e desgaleguización da educación pública, aumentando ademais, aumentón vostede, o financiamento a centros privados que segregan por sexo. E fíxese, esta semana estive falando cos tres rectores das tres universidades públicas do noso país e en todos os casos están radicalmente en contra da súa proposta de, a través de a banca, privatizar o sistema público de universidades galego. Eu lle vou dicir o que fai un goberno realmente de esquerda cando está Galicia en Común nel. Subir o salario mínimo interprofesional no primeiro mes de legislatura, por certo, con consenso dos axentes sociais, e hai que dicir que máis de 313.000 galegos e galegas se beneficiaron desta subida do SMI. Prohibir os desafiuzamentos nunha situación de crise e de pandemia. E, por certo, a señora conselleira de Vivenda do Partido Popular dixo que estaba en contra desa medida porque enfriaba o mercado inmobiliario. Unha inxente mobilización de recursos públicos nos ERTEs para proteger o emprego, os autónomos e, fundamentalmente, tamén, claro, os traballadores. E, finalmente, aprobar un ingreso mínimo vital, unha medida histórica que está a favor de la Unión Europea, que incluso está, sorprendentemente, o Fondo Monetario Internacional para combatir a desigualdade, para activar a economía. E quen foi o único que saiu criticando esa medida, intentando apropiarse dela ademais despois? O señor Alberto Núñez Feijó. Dicía o señor Feijó que o importante é crear emprego. E eu lle digo, crear emprego de calidade. Porque creo que xa estamos fartos e fartas neste país de que a xente traballe para ser pobre. Señor Casal, puede tomar la palabra. Sí. Bueno, decía que pensaba que en esta época, en estos momentos históricos, no podía haber certezas. Ahora tengo una. O señor Feijó vive en los mundos de Yupi, vive en un mundo paralelo. Así. Dice o señor Feijó, falando de educación, esta legislatura vai ser a legislatura do rural. Pois o señor Feijó pechou máis de 100 escolas públicas no rural galego. A ver se o podo desmentir. En vivenda, xa se mencionou, 15.000 persoas que precisan unha vivenda e a teñen solicitada, e a Xunta de Galicia, no último ano, construiu 3 vivendas protexidas. Vaya plan de vivenda. Que plantea esa marea galeguista? Pois un plan integral de choque contra os feminicidios. Algo que, se goberna o señor Feijó e lle axudan os da caverna, vai ser bastante complicado. Estamos outra vez con o mismo. Desmercantilizar totalmente los cuidados y todos los sectores públicos como a sanidade, a educación e a residencias de maiores. Teñen que ser 100% públicos. Na sanidade, fagan caso aos profesionais, fagan caso a súa sanidade pública e as enfermeras eventuais en loita que evidentemente viven en outro país diferente ao seu. É imprescindible un plan de mellora da atención primaria. E mira que piden pouco. O que piden é poder pasar 5 minutos con cada paciente. La recuperación das 11 áreas sanitarias. E con ela, a recuperación das áreas e das especialidades suprimidas en esas comarcas. O acortamento da lista de espera. E, bueno, o que me imagino que vostede non negará é que plantexou pechar o paridorio de Verín e as súas urxencias pediátricas, ou iso tampouco sucedeu. Hai que tamén axudar as mulleres universalizando a gratuidade da educación de 0 a 3 anos cunha rede de escolas infantis públicas, e o señor Feijó votou en contra cando presentamos no Parlamento. Apostamos tamén pola creación dun parque público de vivenda para que non sexan 3, 4, 5 cada ano. Eso non pode ser. Bueno, todo isto é o que é o país real. Pero o señor Feijó vive en outro país. Pero, ademais, o señor Gómez Reino decía, bueno, formaremos un goberno. Está moi ben, e nos o apoyaríamos. Pero querríamos estar vigilantes. Porque a marea galeguista o que non vai a depender de ninguén, non vai a tener as mans atadas, porque o vemos agora no caso de Alcoa. Non falaron nada do Estatuto de Industrias Electrointensivas. Falan de que a partir do día 13, que é o que habitualmente di o señor Feijó, se intervendrá a empresa. Por que non se interveñe xa? É que non hai goberno no Estado. Saben que o ERTE, o ERE, creo que remata dentro de 6 ou 7 días. A empresa xa comunicou o despido a moita xente. Por favor, chamen a señora Maroto para que non lles venda máis a moto aos señores da COA. Interveñan a compañía e pidan ya ao señor Feijó que esta vez non se poña de perfil outra vez.
50 segundos que ya restan, o señor Casal, tenga palabra ahora o candidato de Vox. Muchas gracias. Antes de comenzar, decirle que si nosotros somos los de la caverna, ustedes son los de las piedras. Esto va a quedar así, reflejado. Por otra parte, la realidad de las políticas sociales en este gobierno es muy clara. Lugo y Orense, por ejemplo, tienen la pensión media más baja de España, en torno a unos 700 euros. Y en otros puntos del país eso es exactamente el doble. Con esto queda, creo, perfectamente demostrado que el café para todos de las autonomías es café para los nacionalistas y miseria para todos los demás. Política social. La mejor política social es un empleo. Tener un empleo con el que mantener a mi familia, como hizo mi padre y como quiero hacer yo con mi hija. Nosotros proponemos un cheque escolar en la educación. Proponemos un PIN parental temporal para frenar el adoctrinamiento en las aulas. Queremos garantizar la escolarización en castellano. Porque la educación pública solo tiene que tener una máxima, la excelencia, ¿vale?, en la educación de nuestros hijos. Queremos una consellería de familia y un plan de flexibilización laboral real. Como ejemplo, mi historia. Yo demandé a mi empresa para lograr una verdadera conciliación familiar, que no se me concedía. Y lo logré, para mi familia y para mis compañeros. Y que eso abriera camino a otros, a mí me ayudó a tomar la decisión de presentarme hoy aquí. Yo comprendo que a todos ustedes, Vox, les resulte un partido incómodo y que nos pongan etiquetas una y otra vez. Antes, la candidata de Ciudadanos se refería a la crispación. Vox es una voz indispensable y por eso es necesaria en el Parlamento gallego. Precisamente para poner orden en todo este batiburrillo de coaliciones que ya tienen organizadas, incluso antes de las elecciones, cuando todos partimos con cero votos. Me han hecho constantes alusiones permanentemente durante el debate y yo me pregunto si no será porque ciertamente estén preocupados todos de que Vox tenga una voz real en Galicia. Allí donde hemos ido, allí donde nos han recibido, nos han recibido y se han reunido con nosotros y nos han dicho, nadie nos escucha. Y estamos hablando de política social, nadie nos escucha. Hay que escuchar a los gallegos, hay que escuchar sus problemas. En Malpica nadie los escucha, Alcoa nadie la escucha. A Meirama nadie quiere saber nada de Meirama. Ni siquiera la Xunta de Galicia, cuando levantan el teléfono y le preguntan dónde están los 50 millones de ayudas, nadie les quiere decir nada. Entonces, pongámonos todos de acuerdo. Yo que vengo de la calle, que no soy un político profesional, ni llevo un montón de años en esto, como llevan ustedes, habrá que escuchar primero al ciudadano y darle las soluciones reales. Esas son las verdaderas propuestas que tenemos que hacer esta noche. Un minuto 25 segundos que ya restan o señor Morado para su segunda o siguientes intervenciones. Pedía palabra o candidato do Partido Socialista. Señor Casal, coincido en que o ERE hai que dilatalo, como se dilatou noutros casos a corresponsabilidade neste momento é da Xunta de Galicia, hai que dilatalo deses 30 días a todos os meses que faga falla, porque as cubas non se poden pechar e temos un plan previsto, proxectado, para leválo a cabo dende a presidencia da Xunta, tamén coa vosa colaboración. E lle quero dicir, dende logo, ao líder da ultradereita aquí en Galicia, que dende logo, de novo la foto. Preocúpanos que estos son ultras. Doulle razón nunha cuestión. Los que nos tiran las piedras. Doulle razón a ultradereita cando vostede dice que estamos preocupados porque vostede poida ter en algún momento alguna representación. Non vostede particularmente, sino a súa ideoloxía. Claro que nos preocupa aos progresistas porque, sí, porque temos unha forma distinta. Les vamos a controlar. Pero miren, señor Feijó, o problema é cando vostede fala de datos, é evidente que de economía non entende nada, que queren ganar de forma continua e que non ten ningún dato que dé con certeza. Cando vostede fala de que aumenta o ingreso en a inversión en sanidade ao longo de 11 anos, vostede está falando de partidas nominais, sin actualizar, de partidas nas que vostede mestura os euros do ano 2009 co 2020 porque todo valía igual. E calquera alumno de primeiro de economía, cando chega a facultade, recibe unha lección de técnicas de economía aplicada que é a primeira lección. E o temos dito de forma continua. Non é que non o saiba, é que prefiren ganar, porque o señor Puig poderíalle explicar algunhas cuestións destas de economía. E cando fala un euro de dinheiro cando público, fala de recorte, señor Feijó, vostede xestionou moitos euros e deixou Galicia con 70.000 empregos menos. E eu lidero un partido que goberna 5 das 7 grandes cidades, que goberna 3 das 4 deputacións. Señor Feijó, e que o que vostede ten que amosar é que con todos os fondos que vostede xestionou, máis de 200.000 millóns de euros en termos actualizados, deixa unha Galicia que foi a peor. E esa é xustamente a súa maior debilidade, que foi un mal xestor e que en cuestión de recursos públicos, en función de servicios públicos, vostede recortou de forma continua. Recortou 2.000 millóns de euros en investimento en sanidade. Recortou en 500 as camas hospitalarias nos hospitais públicos galego. Vostede reduciu o Deixa Galicia con 1.000 profesores menos que os que había cando chegou. E lle vou a contar dúas anécdotas. Miren, unha enfermeira nos contaba outro día, traballa 30 días e lle fan 30 contratos. En esta crise, cando os nenos e nenas non poderon ir á escola, o goberno da Xunta de Galicia lle remitiu a cada instituto
3 ordenadores portátiles. E algúns profesores nos decían que entre os 30 alumnos que non tiñan ordenadores na casa, tiñan que decidir a que 3 lle daban o ordenador que mandaba a Xunta e que 27 alumnos quedaban sin poder ter un ordenador na casa. E por iso imos fortalecer a sanidade pública en Galicia. Mire, señor Feijóo, vostede quiso pechar o paridoiro de Verín. Vostede quiso comprar aos profesionais sanitarios cun cheque da indignidade de 250 euros. E nós imos convocar 5.000 prazas estables entre, para profesionais sanitarios. Imos facer un goberno que vai apostar polas residencias públicas. Entre as que se van estabilizar e as novas. Sí, señor Feijóo, vostede non lle gusta porque recorta. E imos crear ademais unha rede de residencias públicas para xerar 2.000 prazas para maiores. E imos apostar por un proxecto no que volvamos aos libros de texto gratuitos que había cun goberno progresista e tamén facer que ningún escolar se quede sin ordenador. A educación pública é fundamental. A sanidade pública é fundamental. A residencias públicas para maiores son fundamentais. Esa é a Galicia de progreso, a Galicia de benestar que queremos os socialistas e a que non lle gusta ao Partido Popular. Señor Caballero, lembre que vostede pechará este bloque. Restan aínda 45 segundos a empregar cando tomen a palabra os restantes candidatos. Ten agora a palabra a candidata de Ciudadanos, señora Beatriz Pino. Gracias. Señores, pídese outra vez que nos centremos, por favor, que sexamos ellos e que non faltemos a verdade. Señor Caballero, está mentindo, ¿sabe por qué? Os galegos teñen que saber realmente o que vostede quere facer en política social. ¿Sabe qué? Votar abaixo, reventar directamente a reforma laboral que agora mesmo está sustentando a 400.000 galegos que están vivindo cun ERTE. Iso que vostede, o seu partido, quere facer. 400.000 galegos teñen que saber o que están escoitando, deixeme falar, por favor. Están pendentes de que vostede e os seus amigos de Podemos reventen a reforma laboral. Iso sí que é grave, e iso diga yo aos galegos que están vendo agora mesmo. 400.000 galegos. En calquera caso, teñeron firmado con Bildu, non o digo eu. Os dous teñen firmado con Bildu. Explíquenlle os galegos que están vendo o debate. En calquera caso, o bloque social. A nosa sociedade, para que os saiba, fallou e fracasou aos nosos maiores. Señor Feijóo, tamén debería recoñecer isto. Sería bo, porque é verdade, a metade dos falecidos en Galicia, hai que recoñecelo, foron xente dos nosos maiores. Menos fallamos, a metade que no resto de España. Pero fallamos e é importante, creo, facer exercicio de humildade. Non pasa nada, é un exercicio de humildade que debemos facer e pedir respeto. Respeto para eles, por suposto, para os nosos sanitarios que traballaron en moitas veces condicións bastante precarias e foron dique de contención, como todos sabemos, para esta pandemia. Os nosos maiores foron sustento na crise de 2008, como todos sabemos. Deronnos a democracia, debemoslle moito a esa xeración que en moitos casos está xa perdida. Un novo confinamento sabe que suporía para eles? Para nós un incordio, por suposto, estar outra vez na nosa casa, pero para eles risco vital, así que seguimos pendentes deles. E un respeto pídolles tamén para Galicia vaciada, esa gran olvidada, xa partían en desventaxa porque teñen moitas menos, bueno, ocasións de estar a altura das zonas máis urbanas, pero que encima están sin infraestructuras. O AVE, PP, PSOE, apelo aos seus responsables, segue sen chegar. Por suposto, non hai ferrocarril. Por suposto, non temos infraestructuras do século no que estamos. Seguimos a cola neste sentido. E falando de respeto, mire, voulles enseñar unha cousa a todos os partidos. Saben que é isto? Os tickets da peaxe que tiven que pagar hoxe para chegar ata aquí. O final, unha suma alta. Como a todos os galegos, non somente os fago eu. Bueno, pois connosco, con Ciudadanos, cando estemos no goberno da Xunta, isto vais a acabar. As peaxes van a ser cousa do pasado. Digo yo así para que saiban que hai que facer cousas polos galegos. Isto é o que afecta aos bolsillos dos galegos. Isto é política social tamén. E, por suposto, tamén hai cousas que temos que dicir. En Galicia, ser muller non é fácil. Formar unha familia non é fácil, é casi un privilexio. Atreveríame a decir. Pero, aparte, digo porque unha sociedade que non aboga por as políticas de conciliación, pois mal va. Pero temos aquí o exemplo neste plato. Fíxense vostedes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana Pontón e logo eu somos as únicas mulleres que estamos aquí optando á Xunta de Galicia. Hai que contar hasta 6 para encontrar a dúas mulleres. Que curioso. Por la Coruña. Tengo dos compañeras. En calquera caso, abogamos por un plan de apoio ás familias que se echa serio e que abogue tamén por políticas de conciliación para que as mulleres non teñan que facer números para formar unha familia. Queremos de verdade, señor Feijóo, que as escolas infantis sexan de verdade gratuitas, non como agora, de verdade gratuitas. Queremos que as familias teñan dentistas gratuitos para os seus nenos, libros de texto gratis, clases de inglés en verano gratis, que os permisos de paternidade se amplíen hasta 16 semanas, 18 no caso que o pai e a nai tamén cumpran con todo o cupo das semanas que teñen. As familias numerosas van a ter tamén revisadas as súas condicións, polo tanto, xa non terán que estar casadas para ser consideradas como numerosas. As familias con dous fillos tamén serán consideradas numerosas e as familias monoparentais tamén serán e podrán disfrutar dos beneficios das familias
numerosas. O que quero dicir con isto que Galicia, Ganosa Man, con este partido de política útil e de centro, vai a ser o mellor sitio para formar unha familia. Eso é importante. Grazas, señora Pino. Señora Pontón. Ben, eu estive escoitando moi atentamente a intervención inicial que fixo o candidato do Partido Popular e volveu a demostrarnos que o seu compromiso cas mulleres brilla por a súa ausencia, a pesar de que somos a metade da poboación deste país. O señor Feijóo entende as políticas de igualdade como poñerse un lazo lila na solapa e despois camiñar xustamente na dirección contraria. E digo isto porque, ademais, Feijóo foi un precursor desas políticas que pactan coa extrema dereita. Fixo recuperou... Me parece increíble. Sus cachorros son los que nos apedrean, ¿eh? En cada acto al que vamos. Sus cachorros. Son los que nos tiran las piedras. Eu non interrumpo a ninguén. Xa se ve cal é o respeto que vostede ten. O respeto é o que quero eu para os actos que estamos facendo na calle. Eso é o que eu quero, respeto. Señor, eu a verdade creo que vostede o que ven aquí a intentar provocar, porque o que representa a extrema dereita, desde logo. Eu pediría que poda... Simplemente por facer unha aclaración que creo que afecta a todos os candidatos. Creo que a sociedade galega, os espectadores da televisión de Galicia, os ointes da radio galega que están consumindo nestes momentos este debate, este exercicio democrático de intercambio de posicións, agradecen, como é a sociedade galega, que haxa orde, que haxa intervencións moderadas á hora de expoñer a palabra, a quenda que ten cada candidato. Dispoña a palabra a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Agradezo, porque eu estuve escoitando todas as intervencións e xa se ve que o que pasa. Pois ben... Non sei se podo continuar. Continúe, sí. Agradezo yo moitísimo. Ben, decía que o señor Feijóo foi un precursor desos pactos e desas políticas que pactan coa extrema dereita. E que o fixo cando en plena crise recortou as axudas ás víctimas de violencia de xénero. Fixo tamén, pois cando volveu a poñer os concertos a esos centros educativos que segregan os nenos e as nenas, deulles a esos colexios dos Opus Dei 30 millóns de euros para financiar unha sanidade, unha educación machista e clasista. Non foi o bipartito, señor Feijóo, por favor, non minta. Vostede sabe o que fixo, señor Feijóo. Sabe o que fixo? O que fixo o señor Feijóo foi no goberno de Fraga blindar durante 3 anos anos esos concertos. En canto puidemos, retiramos ese concerto. E cando volveu o señor Feijóo, que fixo? Recuperou os concertos para esos centros que segregan a nenos e a nenas. Entregoulles 30 millóns de euros de todos os galegos e as galegas para financiar o Opus Dei, para financiar unha educación que é machista e clasista. Ese é a súa carta de presentación. E desde logo, se algo teño claro é que eu quero ser presidenta para que as cousas cambien para as mulleres deste país, e que se podo ser a partir do 12 de xullo impulsarei non lazos, sino medidas reais, e por iso destinaremos o 1% dos orzamentos da Xunta de Galiza a loitar contra a violencia de xénero. Traballaremos para que realmente a conciliación non sexa unha carreira de obstáculos que teñen que superar as mulleres, e para iso necesitamos escolas infantís públicas gratuitas e tamén que haxa uns horarios racionais. Desde logo, ninguna empresa que discrimine salarialmente as mulleres poderá contratar coa Xunta de Galiza, e por suposto nos eliminaremos esos concertos sexistas que puse en marcha o goberno de Feijóo. Grazas, señora Pontón. Señor Gómez Reino. Bueno, en primeiro lugar, unha nota rápida chama a atención que agora Ciudadanos fale de transferencias cando sistemáticamente votou en contra no Congreso dos Diputados de todas as transferencias que se solicitaron. Señora, que non interrumpí. En todo caso, propostas concretas. Propostas concretas. Renta garantida galega, compatible co ingreso mínimo vital, vinculada á formación ocupacional e para que todos os galegos e as galegas cobren o equivalente ao salario mínimo interprofesional, 950 euros. Vivenda, garantir no conxunto da legislatura que todos aqueles menores de 35 anos que se queran emancipar pola vía do alugueiro podan facelo mediante axudas directas, movilización das máis de 300.000 vivendas baleiras que hai agora mesmo no noso país, construción de vivenda pública para aluguer e unha nova lei de vivenda. Educación,
nun momento de crise. Imprescindible, educación gratuita de 0 a 3 anos e educación universitaria no noso país tamén gratuito. E no ámbito da educación, da sanidade e dos profesionais das políticas sociais é imprescindible acabar coa precariedade e a interinidade. Novas OPEs e consolidación de postos de traballo públicos neses sectores esenciais dos servicios públicos do noso país. Grazas, señor Gómez Reino. Entendemos que a candidata de Ciudadanos, señora Pino, pedía a palabra con esa intervención que facía. Sí, bueno, xa o dixen. Aquí, señor Gómez Reino, importante que os saiban e o que pagan os galegos. Dálles igual quen está ao frente dunha autopista, dunha carretera. Non lles importa a titularidade. O que lles importa, eses 18 euros, eses 10 euros que pagan para facer o proxecto. Pero votar en contra... Pero votar en contra... Pero créame que de verdade... O importante é o que pagan. O que doe no bolsillo. Cando hai un asalto, o bolsillo dos galegos. Eso é. Pero hai que votar a favor, a súa intervención. Ten agora ainda tempo restante o señor Casale. Sí. Vou aproveitar este tempo, ademais de todas as propostas que xa concretamos, para facerle dúas peticións concretas ao presidente Feijóo, que hasta o día 12, bueno, e despois seguirá en funcións, algún mes ou así, non máis ou menos. Ten 40 segundos. Abra os centros de día, mañá antes que pasado, e recupere Povisa para o público. Vais a ir moitísimo máis barato recuperalo, unos 24 millóns de euros, que seguir pagando a unha multinacional. E o señor Feijóo sempre fala de xestión. O que xestionou, efectivamente. Leva 30 anos sin baixarse do coche oficial, xestionándolo con pólvora do rei. Eu, a verdade, teño as minhas dúdas se alguén no goberno galego coñece o que paga un empresario pola seguridade social dun traballador. Os que xestionan de verdade son as mulleres con familias monoparentais, os pequenos empresarios, os autónomos, pero quen sempre xestiona con pólvora do rei, sin arriscar nunca nada do seu propio peso, pois realmente... Moitas grazas por esta intervención. Ten agora tamén a súa quenda de palabra o candidato de Vox, o señor Morado. Eu vou repetir. Nuestras propuestas son as seguintes. Queremos un cheque escolar. Queremos un PIN parental temporal para frenar el adoctrinamiento en las aulas. Queremos garantizar la escolarización en castellano ou en gallego, a libre elección de los padres. La educación pública solo puede tener una máxima, la excelencia. E queremos unha consellería de familia. Esas son nuestras propuestas. Creedme, vuestros intereses non son os suyos. Os de quen, na negociación deste mesmo debate, os roubaron o direito a vosotros a facer preguntas a través dos periodistas. Para iso sí se entienden todos. Para iso sí. Para vetar que neste debate os periodistas hicieran súas preguntas. Por qué? Porque tienen miedo. Porque piensan desde os suelos de Moqueta. E eu, desde Vox, pienso en los suelos de las lonjas y los suelos del muelle desde donde sale nuestra flota cada mañana. En los suelos de la tierra que pisa el agricultor. Esas son las verdaderas propuestas reales. Yo comprendo que hay aquí algunas personas que quieran ponernos etiquetas. Porque llevamos escuchando lo mismo desde hace mucho tiempo. Muchísimo tiempo. Quiero decirle a la señora de Ciudadanos que está mal informada, puesto que en el partido Vox en Galicia presentamos el mismo número de candidatas que de candidatos a estas elecciones. Y además le informo, en el País Vasco hay una candidata más que candidato. Hoy dos segundos. Y además de todo esto, vuelvo a repetir, hablan de conciliación familiar. El mejor ejemplo soy yo mismo. Y yo soy hombre. O sea, no me den lecciones de feminismo. Yo soy hombre y pedí esa conciliación Gracias, familiar para señor Morado, esgotó su tiempo previsto para este bloque. Tenga Gracias. Palabra o candidato Núñez Feijóo. Bueno, evidente que fixemos moitas cousas e nos quedan moitas por facer. Falando de centros de día, pois cando cheguei a Xunta había 983 plazas e ahora hai 3.367. Señor Casal, por que non abrimos o centro de día? Porque queremos cuidar os maiores. En este momento estamos con formación en todos os centros de día. Poden ir a unha cafetería e non ao centro de día. Sabe por qué? Porque os maiores hai que cuidalos, porque eso supón que desde o centro de día van a ter contacto cos traballadores e as familias dos traballadores, a familia dos maiores, evidentemente, a través dos maiores... Están peor en un centro de día que en unha cafetería. ...poden ter algún risco. De verdad, o único que pretendo é cuidar os maiores, a pesar de que a vostedes parece ser que non... Todo o contrario. A pesar dos profesionais que están en ese momento... E a política... Non pasa nada, aquí está claro que vostedes queren abrir os centros de día e as guarderías. As familias e os profesionais. Nos preferimos ter todas as garantías para os maiores, para os nenos e para os profesores e os traballadores. Esa é a única diferencia. Pero nos efectivamente nos dedicamos ás políticas sociais e por iso cando chegamos había 14.000 dependentes e agora hai 61.000. E por iso cando falo de sanidad, pois digo, mire, temos 3.587 personas máis traballando na sanidad de que cando chegamos. E me enfalo
me dan clases de economía. Bueno, a pregunta, mire, o Ministerio de Sanidad, ¿qué dice el Ministerio de Sanidad sobre la gestión sanitaria de Galicia? El trabajo de Galicia es excelente. Repito, el trabajo de Galicia es excelente. El señor Simón, el doctor Simón. ¿Y qué dice el señor ministro Castells de la educación en Galicia? La educación pública más accesible de España. Supongo que ustedes estarán de acuerdo con sus ministros. Pero por si no lo están, que es posible que sí, siempre que alaben a la Xunta, pues mire, yo me quedo con un planteamiento, que es el del idioma. Sorprendente, no se faló de idioma aquí. Mire, yo no voy a pedir permiso a unos periodistas para hablar galego en Galicia, ni le voy a pedir permiso a Vox para formar español en Galicia. Mire, aquí se puede querer a Galicia, se puede querer a Galicia en español y se puede querer a España en gallego. Por tanto, el bilingüismo cordial del que planteaste, lo vamos a defender. Remató o tempo xa de todos os candidatos, agas do candidato que ten que pechar este bloque e da candidata do Bloque Nacionalista Galego Ana Pontón, quen ten a primeira palabra agora mesmo. Ben, moitas grazas. Decirlle ao señor Feijóo que Galicia é a única comunidade autónoma de todo o Estado que mantén os centros de día pechados. Así é como trata vostede os nosos maiores e están yo pedindo porque hai un deterioro moi importante. Vostede saberá por que fai isto. Porque aquí o que está moi claro é que Feijóo non só esconde as siglas do seu partido, tamén quere esconder unha parte do seu programa. Pero ese programa, a pouco que queiramos ver, é moi visible. Vimos, por exemplo, como quería, ¿no?, a través deste decreto, convertir as nosas universidades nunha especie de academia online. Ou tamén nos preocupa cando fala da telesanidade. Da telesanidade. Da telesanidade. Sí, sí, pero está aquí, señor Feijóo. Este é o que queren facer. Convertir as universidades nun curso online. Pero si ese é, pero si ese... Pero non, por que o retirou? Porque yo mandaron retirar todos os sistemas universitarios. Sí, sí, sí. Estamos a palabra nestes momentos. Pero por que lle molesta a verdade? Señor Feijóo, ¿por qué lle molesta a verdade? Explíquenos tamén que eso da telesanidade. A mí no me molesta, verdad, me molesta, sí, sí, molesta lle moito que lle digan as verdades, porque non está acostumbrado. Está acostumbrado a que solo sale vostede na TVG. Entón, claro, é fantástico, non? Os monólogos non ten que escoitar o que pensan miles de cidadáns. Por eso lle molesta a verdade. Por eso lle molesta que lle digamos tamén que ten unha sanidade deteriorada. E dixeronlle todos os profesionais na rúa, desde os de Vigo hasta xente de Verín. E o que están pedindo os profesionais é dignidade. Y eso es lo que nos faremos, trabajar por una sanidad pública con dignidad. Señora Pontón, disculpe que interrumpa, pero cuando remato tiempo dos candidatos, claro, ahí sí estamos intentando ser lo más estrictos posibles. Remata este bloque, como está previsto, o candidato del Partido Socialista. Señor Feijóo, las políticas del Partido Popular son letais para los servicios públicos. Para a sanidad pública galega, para a educación pública galega, son letais para os nosos maiores que queren residencias públicas. Vostede prometeu hai 4 anos que nesta legislatura iba a facer 7 residencias públicas de maiores en cada unha das cidades. Pasaron 4 anos, non hai ninguna. Vostede non quere o estado de benestar, vostede fai retroceder os dereitos dos cidadáns. E queremos unha Galicia de progreso. Presidiremos un goberno en Galicia con un compromiso claro cos servizos públicos, coa sanidade pública, unha Galicia feminista que faga políticas de igualdade, unha Galicia que defenda a diversidade das persoas con liberdade LGTBI, unha Galicia que dé prosperidade a todos e todas. E para iso, creemos no estado de benestar. O PP cree nos recortes, nas privatizacións, e vostede é letal para os servizos públicos. Compre retiralo da Xunta de Galicia inminentemente. Pola súa intervención, grazas a todos os candidatos polas súas intervencións, por respectar a estes moderadores e por respectar as normas de xogo marcadas desde o primeiro momento do debate. Queda aínda algo de debate por diante moi interesante, Marta. Efectivamente, Alejandro, queda aínda por diante un bloque temático importante, o encaixe de Galicia nos grandes temas do Estado, pero sobre todo, que vai pasar a partir do día 13, o día despois de que os galegos depositemos a papeleta na urna. Pois de todo isto imos falar nuns minutiños. Unha pequena pausa e regresamos. Puedes recibir contenido exclusivo desde 3 euros y anunciarte desde 10 euros. Con muy poco puedes hacer mucho. Para seguir siendo vuestro punto de encuentro, colabora a través de patreon.com/elcirculo.
Venimos de tiempos difíciles. Siempre nos han gustado los retos. Pero nadie nos regala nada. La única derrota es no intentarlo. Los caminos serán difíciles, seguro. Pero juntas somos más fuertes. Hay que explorar nuevas vías, las que tú quieres. Porque nosotras tenemos la llave. Recortar, recortar y recortar. En 10 anos, Feijóo recortou o gasto en sanidade, en educación, en emprego, en vivenda. Sempre negativo, nunca positivo. A gas na débeda pública, que multiplicou por 3, aumentándoa en máis de 7.000 millóns de euros. Un xenio. É momento de acabar con esta desfeita. Queremos unha Galicia viva, digna, valente e aberta. Unha Galicia en común. Un oído perdido de los tortazos que me dieron. ¡Arriba España! Yo no lo entiendo. Hoy que tenemos un poco más de libertad, que la gente todavía hay miedo, ¿eh? Todavía hay miedo, porque mira, hay miedo hasta contar lo que yo estoy contando, que no te lo cuenta nadie.
sufriendo durante esta campaña en los actos de Vox. Solo usted, señora de Ciudadanos, lo condenó de forma por llamar racista. No hay derecho a que una diputada va a pedir perdón por llamar racista a Castelao. No me interrumpa, por favor. No, usted no paró de interrumpir. ¿Quiere que le hable de Castelao? Sí. Siempre en Galiza. Capítulo 4. Bueno. Estábamos celebrando o mitin das arengas na Quintana de Santiago e un patriota berrou: viva España. Asiña xurdiron do público uns mozos separatistas e mallaron no interruptor patriota. Eu din, por ben empregado, aquel castigo. Posteriormente, la misma obra habla de que... Es mi intervención. Sí. Posteriormente, en esa misma obra, habla de que él habría pegado un tiro en el corazón. Esto solo dice dos cosas: o que usted no justifica la violencia, o que no se ha leído la obra. Usted no sabe leer y no sabe interpretar lo que lee. Eso vamos a dejar que continúe. En esta misma plaza de la Quintana, hace unos días hicimos la pegada de carteles y allí coincidimos con el bloque, la señora Pontón, a unos 50 metros de distancia. Y yo, de verdad, le prometo, señora Pontón, que si algún día alguien le dice las cosas que nos dijeron a nosotros allí, nosotros saldremos a defenderla. Se lo prometo. Si alguna vez alguien, sea quien sea, yo sé que estos eran los suyos y los que justifican toda la violencia. Usted está haciendo acusaciones absolutamente falsas, sinceramente. Yo le aseguro, a estrategia de condena extrema la violencia, derecha. Condene la violencia, por y favor. Y usted condena violencia de género, por favor. Un señor que está insultando a todas las mujeres, que le han muerto miles de mujeres en este país, por favor. Y no insulte a Castelao, antes porque de nunca de ningún de Vox podrá hacerlo. Antes de hablar de gobernabilidad y pactos, deberíamos dejar claro que con la violencia no se puede negociar. Y los que estamos sufriendo las pedradas somos nosotros. Hace dos días, mi mujer y mi hija fueron a verme por primera vez, porque como ustedes saben, yo soy un novato, fueron a verme por primera vez a un mitin. Se tuvieron que marchar de La Coruña. Se tuvieron que marchar, porque mi hija empezó a llorar y mi mujer tenía miedo de estar allí. Eso no se puede permitir. Y son ustedes, los que llevan toda la vida en política, los primeros que tienen que condenar ese tipo de actuaciones. Y hasta ahora no lo he oído de ninguno de ustedes. Como decía, antes de hablar de gobernabilidad y pactos, deberíamos dejar claro que con la violencia no se puede negociar ni se puede ir a ninguna parte. Que sin una campaña limpia no tiene ningún sentido hablar de lo que viene después. Queremos unas elecciones libres y espero que ahora, en cada una de las intervenciones, cada uno de los candidatos condenen la violencia que nosotros estamos viviendo. Muchísimas gracias. Señor Caballero, ten usted la palabra. Nos condenamos todo tipo de violencia, pero lle pedimos tamén a ultradereita que abandone o seu ideario con actuacións machistas, xenófobas, con falla de respeto, eso e tamén con declaracións que vostede fixo aquí, eso sí es una que falta son retiradas. Respeto, pero que nos caballero. Preocupa é Galicia. Sí es una falta de adicámonos a traballar por Galicia, por unha Galicia mellor, por unha Galicia que necesita un cambio político. E hai unha maioría social progresista en Galicia. O vimos en todas as eleccións do ano pasado, nas eleccións xerais de abril, nas eleccións municipais de maio, nas eleccións de novembro, todavía hai 8 meses. O 55% dos galegos e galegas votan polas forzas progresistas e somente un 44% pola suma da ultradereita, do Partido Popular e de Ciudadanos. E por iso queremos decirlle aos galegos e as galegas que apoiaron ao Partido Socialista para que en España houvese un goberno de progreso, para frear a dereita e a ultradereita, que o 12 de xullo hai que ir votar. Que nos xogamos o futuro do noso país e que enfrente temos o proxecto esgotado do Partido Popular e unha alianza ademais do Partido Popular coa ultradereita. Porque eu sei que o 13 de xullo, cando haxa unha maioría de progreso en Galicia, contarei coas forzas progresistas para que haxa unha presidencia socialista en Galicia. Pero tamén sei, señor Feijó, que vostede contará con Vox, que contará con ultradereita, porque xa dixeron os líderes da ultradereita que viñeron aquí que salvarían ao goberno do Partido Popular. E porque vostede é responsable das súas verbas. Feijó considera el pacto con Vox homologable a cualquier gobierno europeo. Feijó dixit en relación ao pacto de Vox co Partido Popular en Andalucía. Feijó sobre el pacto andaluz con Vox: hemos mantenido los principios. Esos son os seus principios, señor Feijó. Vostede é Partido Popular e dereita conservadora. Un herdeiro político de Romai Becaría, de Aznar, representa o PP, intenta amagar aparentando unha certa moderación, pero aquí en Galicia, despois de 11 anos, o coñecemos ben, é aquel que privatizou a sanidade, aquel que puxo en problemas as residencias de maiores, aquel que destruiu o emprego, non está en condicións de poder liderar unha reconstrucción tan importante. Sacar o PP de Galicia é unha urxencia para o país para darlle políticas de benestar e vostede, señor Feijó, estará na oposición a partir do 12 de xullo se os galegos e as galegas
acuden a votar e hai unha movilización do electorado. O voto é un dereito e por un voto decidiremos o goberno. Non é o mesmo que goberne o Partido Popular que o Partido Socialista que as forzas progresistas. Graciñas, estamos abrindo esta quenda de intervención. Señora Ana Pontón, vostede pechará, pero pode facer uso xa de parte do seu tempo nestes momentos. Moitas grazas. Antes decía que o señor Feijóo fora un precursor nalgúnas das políticas contra os dereitos das mulleres que agora están pactando coa extrema dereita. Tamén o foi no tema lingüístico, onde inventou o PIN parental lingüístico, que foi, por certo, derrogado polo propio Tribunal Superior de Justiza de Galiza, que lle dixo que era ilegal. E iso que fixo é pois confinar a nosa lingua, así temos unha situación na que o galego é a única lingua que perde falantes de todo o Estado, ou tamén confinou a nosa cultura, non? E temos a uns creadores e creadoras precarios. Desde logo, un goberno do BNG traballará para desconfinar a nosa lingua e desconfinar a nosa cultura. E tamén para acabar coa vergoña de que teñamos unha CRTVG convertida nun medio no que hai censura, e o noso compromiso pois tamén é moi claro: cumplir a lei e acabar cos nomeamentos a dedo da dirección da CRTVG. Graciñas, señora Pontón. Beatriz Pino, que facía agora algunha alusión tamén. Sí, facía alusión porque se van a recompoñer Galicia con estes socios de goberno que queren ter, a verdade que perigoso, dame medo, voto más mans a cabeza. En fin, o próximo 12 de xullo, os galegos teñen que saber que hai dúas opcións de cambio moi claras. Unha, perigosa, cando menos. A que quere poñer en marcha o PSDG, o señor Caballero, votado en brazos directamente dos populistas, e dos nacionalistas. Que queremos, señor Caballero, revivir ese bipartito con Anxo Quintana e Touriño? ¿Voltamos 15 anos atrás? Madre mía, non sei, que vai a sair iso. Fala vostede dunha Galicia progresista. Se o progreso é ter de socios aqueles que queren romper tamén Galicia, porque recordolle que a súa amiga, señora Pontón, o BNG, e Podemos, queren apoiar estas tesituras, estas teses. Déixeme acabar. Queren apoiar... Vostede leu o programa electoral da señora Pontón? Vai pactar co PP con Vox? Miren, no programa electoral da señora Pontón do BNG, superar o actual marco constitucional para ir afondando na capacidade de decisión de Galicia. Bum! Sabe que isto? Referéndum de autodeterminación nuns meses. Nun aniño, máis ou menos. E se o que queremos para Galicia? Vai pactar con Vox? Independencia para Galicia? Non sei que dicir, a verdade, en calquera caso, eu abogo mellor por un goberno no que participe este Partido Político Ciudadanos coa política útil, co centro, co diálogo, co consenso. Sabe por qué? Porque queremos condicionar un goberno e monitorizar un goberno que sexa mellor para Galicia. E Galicia pode ter un mellor goberno. Señor Feijóo, vostede sabe que xa lle tendimos a man, seguimos coa man tendida. E vostede sabe tamén, señor Feijóo, que aquí neste debate non estamos debatindo que vai ser o próximo presidente da Xunta de Galicia. Sabe por qué? Porque o que queremos aquí debatir hoxe é cal vai a ser e como vai a ser o próximo goberno da Xunta de Galicia, que ten que ser un goberno mellor, e para iso estamos. Queremos facer unha política útil sendo parte dese goberno da Xunta de Galicia. Así que nesas estamos. Eso é verdadeiramente ter un progreso e ter unha Galicia mellor, señor Caballero. Recordo yo para que os saiba, non vos quenza. Moitas gracias. Alberto Núñez Feijóo, candidato do Partido Popular de Galicia, ten a palabra. Moitísimas gracias. Permítame ler isto porque non é sinxelo de recordar. En Marea, Compromiso por Galicia, Partido Galeguista, Partido Socialista Obrero Español, Bloque Nacionalista Galego, Galicia en Común, Podemos, Mareas e Anova. E Vox? Son 10 partidos. Falta Vox. Son 10 partidos que dicen que van a gobernar Galicia para todos. Piénselo. Comprenderá que eu creo que isto non nos interesa en Galicia. Probablemente a señora Pontón, o señor Caballero, o señor Casal, deberían de poñerse de acordo con vos para saber do que se me acusa. No. Se me acusa de non proteger o galego e se me acusa de excluir o español. Sería bo que se puseran de acordo. Eu o que propoño... Pero si que de acordo esa se poñen ustedes eu con que propoño que haxe certezas. Que, claro. Que haxe estabilidade e que haxe certezas. O que propoño un goberno unido. Imagínense todos estos que candidatos que representan a 10 partidos na Xunta de Galicia. Pobre presidente, todos queren ser presidentes, todas queren ser presidentas. E resulta que Galicia o que necesita é un goberno unido, un presidente que non este secuestrado e un presidente que colla as prioridades de Galicia e os problemas de Galicia para intentar solucionarlos. A gran maioría dos galegos o que quere é que nos unamos máis e que non nos separemos máis. E a gran maioría dos galegos o que quere é entendemento, dende logo non enfrontamento. A gran maioría dos galegos o que quere é experiencia e non experimentos. E, por tanto, eu o que propoño é unirnos.
unirnos para que non haxa ningún tipo de insulto, de ningún tipo de violencia na comunidade autónoma, para que non se fracture a sociedade. Eso é o meu objetivo e o objetivo que tiven durante 11 anos. E vou a intentar outra vez unir os galegos e unir as galegas. Eu só quero gobernar para os galegos. E se me dan a forza suficiente para gobernar, gobernarei para todos. Señora Pino, eu agradezo e moito o seu ofrecemento, pero sabe vostede que os votos, de momento, a Ciudadanos, son votos perdidos, que probablemente o único que fagan é que estos 10 partidos desgobernen o país. Por tanto, eu sigo insistindo, quero ser presidente para todos os galegos. E por iso, o que lle propoño aos galegos é que os socios sexan os votantes, e que elixan os votantes o presidente directamente nas urnas, e non nos despachos. Entre 10 partidos, Galicia é imposible de gobernar. E como quero tanto a este país, e como lle dediquei toda a miña vida a este país, o que pido é que este país teña un goberno e un presidente. Gracias, cando o día 12 entregar chaves das xuntas de tripartito, momentos, falaremos, señor Feijóo, señor Gómez Reino, porque é o que lle, galego, señora Pino, por favor, é o que lle queda por intervir neste bloque, así que tenga a palabra. Gracias, señor Feijóo, tamén llevo a leer un listado de casos de corrupción. Caso Baltar, caso Campeón, caso Carioca, caso Conderroa, caso Gürtel, co señor Pablo Crespo, vostede o coñece ben. Caso Naseiro, caso Orquesta, caso Patos, Rafael Louzán, caso Pokémon, caso Z, caso Pemex. Coñece ben todo eso vostede, verdad, eses casos de corrupción. Exconselleiros en consellos de administración. Señor Rei Varela, colocado en Reganosa. Señora Beatriz Mato, colocada en Grinalia. Todo casos de corrupción e de portas xiratorias do Partido Popular, señor de Galicia, Reino, que vostede fale hoxe dirixe, que vostede dirixe, señor Feijóo, que vostede dirixe, señor Feijóo. Espero que o señor Iglesias non este vendo este. Señor Feijóo, vostede non coñece o señor Pablo Crespo, agora condenado? Non coñece o señor Rafael Louzán? Nunca traballei con ese señor. Ese, ah, non? Nunca. Non teñe xo coñece. Ah, outra vez non coñece ese señor. No, exactamente no o mesmo que no caso do señor Marcial Dorado. Galicia precisa recuperar as súas institucións e o seu goberno. E, señor Feijóo, Galicia non é súa, nin do Partido Popular. E vai haber unha maioría de esquerda. Seguro que vai haber unha maioría de esquerda cun goberno dos compañeros do Partido Socialista, do BNG e de Galicia en Común. Pero os galegos e os galegas teñen que saber que se non houbera, o señor Feijóo evidentemente se iría para Madrid, porque o único proxecto político do señor Feijóo presentándose a estas eleccións é suceder o señor Pablo Casado. Pero, señor Gobreiro, no, o único que está en Madrid é vostede. De Madrid. Usted sigue sendo diputado no Congreso e eu levo en Galicia, sí, Feijóo, sí, desde fai décadas. É sorprendente que un diputado no Congreso me diga que eu me quero ir para Madrid. É o mismo que me decía a ministra de Traballo, a señora Yolanda Díaz. E ao final, quen se foi para Madrid foi ela. Señor Casal. Sí. Dice o señor Feijóo que va a gobernar para todos os galegos e para todos. Vostede nunca gobernou para todos. Es que, claro, como non fala ca xente, non se, parece que non se entera que hai unha parte importantísima da cidadanía galega que vostede, para que vostede non goberna. Fale máis ca xente, vaise máis do coche oficial. E a maneira de gobernar, vostede di, van a ser 10. No, vamos a ser 75 diputados. Porque lle recordo que aquí o que se elixen son deputados e deputadas. Si de verdade se chegara a acordos, hubiera consenso, hubiera posibilidades de debate, pero es que vostedes levan 11 anos impedindo totalmente o debate. Eu presentei, creo que, 1.500 propostas non de lei nestos anos, me aprobaron 15, e das 15, 13, o goberno do señor Feijóo ni siquiera as tivo en conta. Ese é o problema, que vostedes se queden co dereito de controlar a ciudadanía. Nos plantexamos que se debe gobernar desde o Parlamento e que non haxa ninguna maioría absoluta. A Marea Galeguista, en ese caso, garantiría un goberno de progreso, pero tamén garantiría que hubiera debate, que hubiera consenso. Nos non lle imos facer o que vostede nos fixo, por lo menos nos 4 anos que eu estive no Parlamento de Galicia. Nos lles desearíamos participar, lles desearíamos participar das propostas. Eso sí, por suposto, desde a oposición. Na reforma do Estatuto. Bueno, aquí o señor Feijóo tamén, en 11 anos, ninguna súa transferencia. E o Estatuto ten que ter unha carta de dereitos para todos os galegos. O dereito a unha renda básica universal, o dereito ao recoñecemento dos cuidados no fogar que fan tanto as mulleres
con, sobre todo las mujeres que están invisibilizadas y que no tienen ninguna contraprestación por eso, a desmercantilización de los servicios públicos esenciales, sanidad, educación, servicios sociales, a blindarse de la conciliación laboral y familiar, o acceso a una vivienda digna como un derecho, y por último, a educación universal de 0 a 3 años. O plantexamos que vaya como una carta de derechos de todos los galegos en ese nuevo Estatuto de Autonomía, ese Estatuto de Autonomía que el señor Feijóo lee poco, porque, por ejemplo, no sabe que tiene las competencias exclusivas de industria. Y voy a dejar la última parte para la siguiente intervención. Quedalle un minuto, 17 segundos. Por supuesto, pueden manejar ustedes los tiempos. O Bloque Nacionalista Galego en estos momentos, o que más tiempo acumula, por repartir un poco los turnos de palabras, se quiere a señora Pontón. Yo prefiero que... Vamos. Prefiere que falen os demais. Pois Beatriz Pino, ten vostede a palabra. Estaba recordando yo, señor Caballero, para que escoiten todos os galegos, o modelo que de Galicia que quere o señor Caballero da man de nacionalistas e de populistas. Canta razón ten e tiña Paco Vázquez cando dicía que era imposible votar a este PSOE actual. Canta razón, ¿eh? Ahora entendemos. Es que ni los propios afiliados de PSOE se atreven a votar un PSOE así. Ya ganamos unas elecciones. Hay que darle razón, o señor Vázquez. Con Pedro en fin. Sánchez de todo el Partido Socialista. Mire, usted va a ir a man de nacionalistas y populistas. Va a ir a man de aquellos que quieren el mismo modelo que aboga Puigdemont e Junqueras. ¿Qué más tenemos que decir? ¿Tenemos que decir algo más? Vuelvo a repetir. ¿Leuse usted el programa electoral de sus socios? ¿Cando quedan ter as chaves da Xunta de Galicia? ¿Vai pactar con hay que tener cuidado con esto. En cualquier caso, ten que saber que Galicia necesita, decía fai un momentiño, é un gobierno que esté formado por xente que saiba de verdadeo que queren os galegos. Un gobierno de centro. Un gobierno con medidas que ya estamos aplicando, por ejemplo, nos en coalición con Partido Popular, para 20 millones de españoles, no resto do país. Estamos en 4 gobiernos autonómicos, haciendo políticas para autónomos, para las familias, sabiendo cómo se pueden baixar los impuestos, dejando de meter la mano en los bolsillos da xente, dos ciudadanos, que eso es lo que quieren. Eso que hay que hacer ahora mismo para Galicia, eso es importante. Y repito, pense muy bien qué socios de gobierno vaya a tener. Quere ter para Galicia. Nacionalistas e populistas non é unha solución. Aseguro eu que non. Non é unha solución. Iso ten que contar os galegos. Graciña, señora Pino, quedaranlle 44 segundos para o seguinte turno de intervención. Señor Gómez Reino. Eu creo que, bueno, é evidente que neste país, dende faz a tempo, hai unha maioría social progresista clara que quere un cambio político. Unha maioría social progresista que se movilizou en moitísimas movilizacións, sin ir máis longe, movilizacións pola sanidade pública este mesmo fin de semana, e unha maioría social progresista que se movilizou electoralmente en todos os últimos procesos electorais. Vencesan as xerais, onde houve máis de 200.000 votos, o bloque de esquerdas por riba do bloque de dereitas, vencesan tamén nas eleccións municipais ou autonómicas. Creo que é absolutamente evidente que si o votante de esquerdas vai a votar o día 12 de xullo, vai a haber un goberno alternativo o do señor Feijóo, coa señora Pino e con Vox. Nese sentido, eu creo que, bueno, levo tempo sendo moi claro. Creo que sería unha magnífica noticia que non só que demostremos, evidentemente, que, bueno, que hai consonancia, que hai cooperación cos compañeros do PSDG, cos compañeros e compañeiras do BNG, sino que, bueno, que é fundamental que poñamos en riba da mesa que temos un proxecto alternativo para gobernar este país. E creo que iso é fundamental porque o que necesitamos é que o conxunto do votante de esquerdas vaya a votar o día 12. Nese sentido, vamos a traballar porque é imprescindible que acabemos dunha vez por todas con estes anos de corrupción, privatizacións e austeridade do Partido Popular de Galicia. Grazas, señor Gómez Reino. Candidato do Partido Socialista de Galicia, ten a palabra. Partido Socialista de Galicia é o cambio con garantías no que se pode confiar. Eu cando vexo os alcaldes socialistas en Vigo, na Coruña, en Lugo, en Ferrol, en Santiago, en tantos concellos, cando 55% dos galegos e galegas teñen un alcalde ou alcaldesa socialista, saben que sabemos xestionar, que sabemos gobernar. E aquí en Galicia hai dúas opcións. Ou hai un goberno de progreso liderado polo Partido Socialista ou hai unha coalición do Partido Popular cos seus socios. E eu lle volvo a preguntar, señor Feijóo, cando vostede dixo Feijóo considera o pacto con Vox homologable a cualquier goberno europeo, estaba vostede no certo? Errou? Recoñece o seu erro? Está vostede na mesma estrategia do Partido Popular que ven a Pontevedra o señor Casado a decir que queren gañar en Galicia para derrocar ao goberno en España?
está nesa estrategia de confrontación, delle respostas aos galegos e ás galegas. E, por certo, señor Feijó, vostede que manexa a TVG, aprobe hoxe aquí, decida na Televisión de Galicia que se faga unha oferta de outro debate televisado para poder manter intervencións máis longas. Hoxe podemos falar 4 minutos en cada bloque e sería moi positivo. Xa vemos que a vostede non lle gusta debatir, porque en cada debate como este vemos como seu proxecto está esgotado, como non hai alternativas e como hai que sacar o Partido Popular da Xunta de Galicia. Grazas, señor Caballero. Ricardo Morado. Muchas gracias. En mi primera intervención pedí que se condenaran los actos de violencia que estamos sufriendo durante la campaña y he tenido escaso éxito, a excepción de la candidata de Ciudadanos. Yo que vengo de mi casa y que hasta ahora les veía desde el sofá a todos ustedes, porque llevan en la política muchísimos años pisando moqueta, me asombra cómo se reparten las votaciones antes de que se celebren las elecciones. Siempre me ha asombrado, en todos los debates que he visto siempre pasa igual y a mí siempre me ha asombrado, algo así. Nosotros tenemos muy claro que respetamos la voluntad de los gallegos en las urnas, pero esa voluntad se basa en la libertad y esa libertad no existe si hay un partido al que sistemáticamente se le está agrediendo. Vuelvo a repetir de nuevo, por favor, condenen esa violencia. Graciñas. No sé si a señora Ana Pontón quiere hacer uso de la palabra. A mí me gustaría, en todo caso, que el candidato del Partido Popular, que critica los pactos, pues nos diga qué opina de los pactos de la derecha con Vox y con Ciudadanos, porque creo que eso es algo que también le preocupan a los galegos y a las galegas. Nunca les a mí me preocupa esto especialmente. O Bloque Nacionalista Galego é máis de Esquerra Republicana e quere romper Galicia nun momento dado. Non vai a faltar moito tempo. A mí isto que me preocupa da señora Pontón. Creo que o señor Feijó ten que aclarar isto, porque ao final non deixan de ser unha escisión do seu partido. E o señora Pontón é a que modelo o debate, pode ser, pero non sabía. Señor Casal, ten a palabra. Sí. Por que falaba eu antes de que era bo que non houbera ninguna maioría? Evidentemente, se a Marea Galeguista Decisiva vai apostar por un goberno de proceso, pero non se preocupe, señor Feijó, nós non andamos buscando postos nun goberno. O que estamos buscando é que se goberne desde a soberanía nacional que está no Parlamento. Eso é o que nos buscamos. E por que pensamos que a Marea Galeguista é decisiva? Pois porque realmente o BNG, o Partido Socialista e Podemos están atados a un goberno estatal que vai poder condicionar todo o que en Galicia se ten que facer. Ou estamos vendo en Alcoa, a tibieza, a incertidume. Hai moitas máis cousas que se van a decidir. Dos 140.000 millóns de euros que van a vir para España dos fondos de reconstrucción europeo, 10.000 millóns teñen que vir para Galicia si nos envían o que nos corresponde. A experiencia do orzamento de 2019 non nos deixou un bo corpo e por eso en Marea se plantouse e agora Marea Galeguista tamén. Consideramos que é imprescindible que haxa un partido sin ataduras de ningún tipo que poda garantir que o que lle corresponde a Galicia en esta reconstrucción veña para Galicia, porque senón podemos tener un problema grave. A historia non é só votar ao señor Feijó. O que hai que facer é melloralo. E para melloralo hai que gobernar desde o Parlamento contando con a opinión de todos. Tamén dos señores do Partido Popular. Deso escoitaremos. Non como fixeron vostedes estes 4 anos que non me escoitaban nunca. Señor Alberto Núñez Feijó. Non sei se queren falar de coalicións. Parece ser que sí. A coalición do BNG é con Bildu e con Esquerra Republicana de Cataluña. Sí, sí, van nas listas electorais xuntos. Por tanto, a mí, eso, os galegos non nos interesa. Os señores do PSOE nos enganaron e tuvemos que ir a unha segunda selección xerais porque decían que non podían dormir se pactaban con Podemos. E agora resulta que queren pactar con Podemos, con Bildu e con todo o que pase. Cos 10 partidos que acabo de referir. Mire, eu non me van a obrigar, salvo os galegos, a facer pactos nos despachos. Os galegos nos van a decir exactamente o que queren. E esa é a nosa proposta. Que nos digan o que queren. Eu penso que defender a Galicia non é defender a Bildu, nin a Esquerra Republicana, nin a Podemos. Os señores das Mareas e de Podemos liaron entre sí, están rotos. Se non se entenden entre eles, como se van a entender 10 partidos no goberno da Xunta de Galicia? E en relación con Vox, mire, ustedes presumen de mucha firmeza. Primero, ustedes me han dicho que me quieren echar de la Xunta. Después me dijeron que no. Me están llamando ustedes rojo, nacionalista. ¿Y ustedes, de verdad, qué quieren hacerme a mi presidente? No. Ustedes lo que me quieren es echar de la Xunta y nada más. Mira, a ustedes no les ha interesado Galicia porque durante la pandemia les llamé para informarles de forma continuada. 3 horas antes. Durante los domingos. No, 6 domingos estuve informando a los grupos. Ustedes ni contestaron. Mira, a mí no me vigila Vox.
A mí me vigilan los gallegos. Se lo puedo asegurar. Y yo no voy a pedir permiso a Vox para que me voten. Yo le voy a pedir permiso a los gallegos para que me voten. Ese es el compromiso. Decirle a los gallegos que estoy a su disposición 4 años más. Tenga palabra el señor Antón Gómez Reino. Llama atención, o señor Feijó, un prestidixitador en todo. Incluso si ten que cambiar o idioma e falar en castellano para falar con Vox, non ten problema. Él está a caza e captura do voto de Vox. Ese é o temor que ten, ¿verdad, señor Feijó? Pero non o temor hai dous idiomas que ten, en Galicia, o temor, señor Gómez. O temor fundamental que ten, evidentemente, é que vai ter que facer, se non hai unha maioría de esquerda, señor Feijó, o que vai ter que facer? Hai moita xente que fala galego e castellano e con Vox, como no resto de sitios onde está gobernando agora mesmo o Partido Popular. Señor Feijó, non me dixo nada do listado de casos de corrupción. En todo caso, o digo claramente. Ten que haber un goberno de esquerda, progresista e de país neste país a partir do 13 de xullo. E para eso, Galicia en Común, evidentemente, tende a man aos compañeros e compañeras do PSDG, do BNG, pero fundamentalmente o conxunto da sociedade progresista deste país. Moitísimas grazas, moitas grazas. Señor Ricardo Morado. Creo que debería de intervenir la... Modero, eu. Discúlpeme, pero... Perfecto. Bueno, para terminar. Quien no condena la violencia se convierte en un cómplice de la intolerancia. Y ese es el resumen de lo que ha sucedido en este último bloque. Nos pueden decir lo que quieran. Porque nosotros no vamos a dar un paso atrás por tener unas ideas diferentes a las suyas. No tenemos miedo a nada ni a nadie. Esta es una compañera que recibió una pedrada hace unos días. Es una mujer. ¿Es este el nuevo feminismo progre? Dez últimos segundos. Me gustaría que condenaran esta violencia. Ya lo hago por segunda vez. No tenga usted ninguna duda. No tenga usted ninguna duda. Se lo agradezco. Fijémoslo directamente en mi intervención. Acabó se... Que falara otra cosa que no fuera de violencia. Que condenaran a violencia. No le gusta. No le gusta que falara otra cosa. Porque parece que hoy lo que quiere hacer ustedes es traer aquí... Aprueba esta violencia. Que ustedes condenan a violencia machista. Aprueba esta violencia. Condenan a violencia machista. Esto no es violencia machista. Esa violencia condenamos. Ustedes condenan a violencia machista también. Nosotros condenamos... Esa violencia está condenada. Ustedes condenan violencia machista, condenamos toda la violencia. No engane a mujeres en Galicia. La violencia no tiene género. La violencia no tiene género. Bueno, por favor, la violencia no tiene género. No tiene ningún tipo de género. La violencia es violencia. Con esto eco que va a gobernar el señor Feijó, si no hay una mayoría de escala en este país. Parece, señor Caballero. Después de 16 años de franquismo, fixo falta unha rexeneración en Galicia. E despois de 11 anos de goberno do Partido Popular, hai que volver a abrir unha etapa de rexeneración. Hoxe vemos que o proxecto do Partido Popular está esgotado e que hai que abrir un novo tempo. O Partido Socialista é a forza do cambio. O cambio no que os galegos e as galegas poden confiar. Sabemos xestionar os concellos, gobernamos en España e temos a capacidade de facer unha política non contra ninguén, a favor de todos, para que todos os galegos e as galegas poidan vivir mellor. Agotou o tempo. Moitísimas grazas por respetar o tempo. Beatriz Pino, ten a palabra. Xa o dixemos, señor Morado, non escondeamos a violencia eu personalmente. Saben o único que vostedes saben facer? Miren, isto. Celebrar 20.000 mortos no noso país, así, aborto un autobús, como se fose a Copa do Mundo. Fantástico. Non queremos isto en Galicia. Gracias. De nada, tamén. Vou a falar dun tema con os segundos que me quedan, que son importantes. Sé que é un tema incómodo para moitos que están no plató, especialmente para o PP, para o PSOE, e tamén, últimamente, para Podemos, esas cloacas, Gómez Reino. Rexeneración. Este Partido Ciudadanos, cando estea a Xunta de Galicia, vai a acabar cos privilexios dos políticos, vai a acabar cos aforamentos, iso que tantos galegos reclaman. E vai a acabar tamén, vai a cambiar o ansiado por moitos galegos e por moitos españois. Graciñas. A reforma da lei electoral que levamos moito tempo querendo cambiar. Iso vai non facer este partido. Remate, esas son as políticas adanxas que vamos a poñer en marcha. Agotou o seu tempo. Moitísimas grazas. E tal e como estaba previsto, pactado polas formacións políticas, ten a última palabra, neste caso, Ana Pontón. Viuse ao longo deste debate que hai dúas formas de entender o noso país, Galiza. Por un lado está o modelo que representa o Partido Popular e das forzas subordinadas a Madrid, e por outro está o modelo que representamos desde o BNG, que se basea en que temos que ter confianza en Galiza nun momento no que máis que nunca se necesitan novas ideas.
¿A dónde nos conduce ese modelo de subordinación do PP? Pois a unha crise demográfica que cada vez é máis aguda, a un retroceso nos nosos sinais de identidade, a ver o emprego e a industria constantemente en crise, ou comprobar como a xente nova ti ten que migrar de novo, ten que migrar outra vez ante a falta de oportunidades que hai aquí. Vemos que, en definitiva, o balanzo que nos deixa o Partido Popular de Galiza é un país máis pequeno e onde os galegos e galegas viven peor que fai 10 anos. O modelo do BNG baséase na confianza que temos no país e, desde logo, na convicción de que quen mellor que os galegos e as galegas para tomar decisións sobre o noso futuro. Un futuro no que o decimos con claridade, nos aspiramos a máis, aspiramos a superar o actual estatuto para que teñamos un novo marco que nos recoñeza como unha nación e que nos permita ter máis ferramentas para proteger a sociedade galega e para defender os dereitos deste país e que teñamos futuro. Un novo marco no que, ademais, consideramos que é importante ter un concerto económico, porque eso permitiranos que a chave dos nosos cartos estea en Galiza e non en Madrid, e que teñamos máis recursos para a sanidade, para a educación ou, por exemplo, para a reconstrucción. Porque o que está claro é que Galiza non pode reducirse a ser un eslogan electoral. Porque o señor Feijóo en campaña, moito Galicia, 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 pero en 11 anos non foi capaz de conseguir ni unha soa nova competencia. Moito Galicia, Galicia, pero é que nos asinou un sistema de financiamento no ano 2010 que nos discriminaba e nunca lle reclamou ao señor Rajoy cambialo. Moito Galicia, Galicia, pero mirou para outro lado mentre Rajoy incumplía as súas promesas sobre o AVE e nos subía as PHs da AP9. E moito Galicia, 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 pero prohibiu, sigue prohibindo que se podan ensinar as matemáticas en galego. E Galiza non pode reducirse a ser un eslogan electoral. Para defender Galiza hai que ter as mans libres. E xa o vimos neste ano, un deputado do BNG fixo máis por Galiza nun mes que o señor Feijóo en 11 anos. E se cun só deputado en Madrid fomos capaces de poñer Galiza no mapa, que non seremos quen de facer cun goberno liderado polo BNG que teña as mans libres para defender os intereses deste país, porque isto é o que necesitamos os galegos e as galegas. Graciñas. Moitísimas grazas, señora Pontón. Grazas a todos. Pechamos este último bloque do debate, pero aínda van dispor dun minuto final para dirixirse a todos os galegos e as galegas. Sí, o clásico minuto de ouro dos debates, que tantos debates ao longo da historia da democracia decidiu. Un minuto moi relevante que abriremos neste debate de menor a maior representación, así que ten xa a súa primeira quenda de palabra o candidato de Vox, Ricardo Morado. Muchas gracias. El 12 de julio tenemos la oportunidad de recuperar las libertades y la igualdad que nos han robado. En Vox os podemos garantizar que seremos el dique de contención de las políticas nacionalistas del señor Feijóo. Por eso os pido hoy vuestro voto. Para recuperar la libertad de educar a nuestros hijos, en castellano o en gallego. Para apoyar a las familias, al campo, al mar y a toda nuestra industria. Para que la administración nos trate por igual, si hablamos en español o hablamos en gallego. Para defender tu voz, con fuerza, de quienes quieren silenciarla con escupitajos, con piedras, con insultos, con violencia, de los cachorros, del gobierno español y del nacionalismo. Para defender una Galicia que cree en España, una Galicia en la que la libertad, la igualdad y la seguridad van de la mano. Os pido hoy vuestro voto para recuperar esa Galicia de la concordia. Buenas noches y muchas gracias. Moitísimas grazas, señor Morado. A segunda quenda de intervención, este minuto final, é para a candidata de Ciudadanos, para Beatriz Pino. Gracias. Grazas aos galegos por escoitarnos esta noite. Sei que levamos pasado meses moi duros e sei que a clase política non estivo a altura. Sei que está descansado escoitar reproches e faltas de respetos mentras estamos vendo todos como pechan os nosos negocios e seguimos preocupados, moi preocupados, pola saúde dos nosos maiores. Sei que non temos a cabeza nas eleccións porque estamos pensando aínda en todo o que hai que reconstruir e que facer. Quedan moitos meses de traballo por diante. Pero sei tamén que moitos de vos estades de acordo conmigo pensando que esta Galicia merece oportunidade, merece futuro. Ten moito que gañar cun proxecto como a un oso. Sei que vos pedimos moito, que pedimos un esforzo excepcional, pero eu tamén os digo que se confiades en min neste proxecto de Ciudadanos, tamén me comprometo a facer un esforzo excepcional de compromiso con Galicia. Quero que 12 de xullo saiades a votar sen medo, sen conformarvos,
pensando que hay una papeleta que esta, a de este partido, que no obliga a renunciar a nada. A ti, que nunca te comprometices con nada, que siempre estás dispuesto a hacer un cambio a mellor, a ti que no te conformas, pido checo próximo 12 de xullo, no te conformes, sayas a votarse en medo, pensando en que Galicia y os galegos tenemos mucho que ganar. Gracias, señora Pino. Último minuto para o candidato de Galicia en Común, señor Gómez Reino. Pues as galegas e os galegos, eu estou profundamente convencido de que hoxe iniciamos o camiño para deixar atrás a Galicia do pasado e para abrir o camiño a Galicia que ven. Atrás vai quedar o decenio negro do Partido Popular, que no futuro recordaremos polo dano que ten feito este país. A sanidade pública, o desmantelamento da nosa industria, a falta de oportunidades a nosa xente moza, o desprezo ás mulleres. Pero xa hai unha Galicia que ven, e eu vou adicar todo o meu traballo e todo o meu esforzo a levantala e a axudar que se abra paso. A Galicia da igualdade, a Galicia do emprego de calidade, a Galicia do respeto ás mulleres, a Galicia das oportunidades para a xente moza, a Galicia do territorio vivo no único planeta posible. Abrirlle paso a esa Galicia non depende de mí, depende de todas, pero depende especialmente de ti. Se vas a votar, se decides ir a votar o día 12 de xullo, o Partido Popular pasa a ser o pasado. É o momento de construir o futuro. Moitísimas grazas. Quenda da candidata do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón. Resulta curioso que estos meses tivemos que parar todo para empezar a escoitar mellor o noso planeta. E creo que hai unha maioría que coincidiremos en que é necesario camiñar cara a un modelo de sociedade baseado na economía verde, que aposte pola ciencia e pola innovación, que acabe co abandono do noso medio rural e que aposte por cidades sostibles e habitables, como leva facendo o BNG ali onde goberna desde hai anos. En Galiza temos todos os recursos para ser a envexa de Europa nesta nova era que se abre, pero debemos de confiar en nós mesmas. Este 12 de xullo temos a oportunidade de romper con ese pasado e abrir un futuro onde xuntos e xuntas fagamos historia, poñendo por primeira vez a unha muller na presidencia da Xunta. Ilusión non me falta, e se me dades esa oportunidade, darei o mellor de min. Grazas, señora Pontón. Ten agora a palabra para ese minuto final o candidato do Partido Socialista, Gonzalo Caballero. Galicia é a miña causa. Traballamos para os galegos e para as galegas, por unha Galicia do benestar, por unha Galicia de progreso, por unha Galicia que defenda os servizos públicos, a dignidade dos nosos maiores e oportunidades para a xente máis nova, por unha Galicia feminista, por unha Galicia que defenda o patrimonio natural, por unha Galicia de futuro. Necesitamos unha movilización masiva de todos os progresistas. Hai un cambio con garantías, un cambio no que os galegos e as galegas poden confiar, un cambio para que os nosos fillos, os meus fillos, tamén os vosos e os vosos netos, poidan vivir nunha Galicia mellor. E para iso temos o poder do voto. Por un voto se decide o goberno. Por un voto decidimos se goberna o Partido Popular ou se goberna o Partido Socialista. En unha crise como esta, non é o mesmo que goberne a dereita a que goberne a esquerda. Non é o mesmo que goberne o Partido Popular a que goberne o Partido Socialista. E por iso queremos participar e ir votar, para apostar por unha Galicia que defenda os servizos públicos, a sanidade pública, o estado do benestar, para facer unha política de reconstrucción na que ninguén quede atrás. Faino por Galicia, faino por ti. É a hora do cambio. Moitísimas grazas, señor Caballero. É o momento de escoitar o candidato da Marea Galeguista, Pancho Casal. Quero dirixirme a vos para pedirvos que non callades na desesperanza, que é posible construir un país mellor e temos que facelo xuntas. Acabo de ser avó por terceira vez e logo de 40 anos de actividade profesional, unha das cousas que máis me motivaron para estar hoxe aquí é deixar para a miña neta Manuela un país onde poida ser feliz. Quero para ela unha Galicia onde teña oportunidades e non se vexa obrigada a marchar como obtiveron que facer os meus fillos no seu día. Quero que nunca teña medo de andar soa pola rúa e que nunca cobre menos polo feito de ser muller. Quero unha Galicia que mire da súa xente, que cree emprego de calidade e que, sobre todo, coide do planeta. As galegas e os galegos somos xente traballadora, xente que non se rende. E nós queremos construir con toda esa xente unha nova normalidade que sexa xusta e sostible. A Galicia que quero para a miña neta non é diferente, seguro, que da que queredes vos para os vosos fillos, para as vosas fillas ou para vos mesmos. Construámoslo xuntos. Fagámoslo.
Grazas, señor Casal, por esa intervención. Ten agora a súa quenda de palabra, último minuto, para o candidato Alberto Núñez Feijóo. Moitas gracias. Todos vostedes me coñecen moito mellor do que poda explicar neste último minuto. Xuntos estuvemos traballando durante todos estes anos. Non foi fácil, pero a verdade é que conseguimos moitas cousas. E conseguimos moitas cousas, a veces sufrímolas, outras veces chorámolas, pero certo é que hoxe Galicia é unha das comunidades autónomas con maior prestixio de toda España. Eu propoño un goberno que goberne. Que goberne do primeiro día, que teña un programa. E este é o noso programa. É un programa que é un compendio de 10 anos de experiencia, de 10 anos de compromiso. Fronte a isto hai un multipartito de 10 partidos ou, insisto, un goberno que goberne. Hoxe escoitamos como durante os últimos 10 anos Feijóo, Feijóo, Feijóo. E a verdade é que o de menos son eu. Eu non teño ningún interés en derrotar a nadie. Eu veño aquí para intentar que gañe Galicia. E por iso, cando tiven que elexir, elexín. E saben cales son a miña prioridade. A miña prioridade, o meu sentimento, a miña paixón. E a miña prioridade, o meu sentimento e a miña paixón é Galicia, Galicia, Galicia. Moitísimas grazas, candidato ao Partido Popular de Galicia. Ata aquí o debate electoral organizado pola Corporación da Radiotelevisión de Galicia, que puderon seguir en directo a través desta canle, a Televisión de Galicia, da Radio Galega e tamén dos medios dixitais. Agradecemos aos candidatos e as candidatas a súa participación neste debate, a facilidade coa que nos fixeron a moderación, grazas polo seu respecto ás normas internas, ao regulamento interno do debate e tamén por todas as súas intervencións. O agradecemento en nome da Corporación de Radio Televisión de Galicia a todos os seus traballadores que con moito esforzo cambiaron unha e tantas veces como foran necesarias este plató para adaptalo a este contexto fantástico que hoxe acolleu unha das festas da democracia en Galicia, que non é outra que o debate electoral. Hoxe non é un día distinto na CRTVG, é un día máis dos 365 días do ano no que os traballadores desta casa traballan sempre a prol do servizo público desde o primeiro ao último. Así é, Alejandro, e agradecemos, non podemos esquecernos, porque traballamos para todos vostedes, agradecemos, digo, a nosa audiencia, a súa confianza. Un día máis, unha vez máis, no traballo que facemos en descanso dende a Corporación da Radiotelevisión de Galicia, dende os medios públicos galegos. Un traballo que facemos dende o servizo público en lingua galega, efeito dende a proporcionalidade, a neutralidade e a igualdade. Moitísimas grazas por estaren aí. Moi boa noite. Boa noite a todos. Son as 12:26 minutos da noite. Puedes recibir contenido exclusivo desde 3 euros y anunciarte desde 10 euros. Con muy poco puedes hacer mucho. Para seguir siendo vuestro punto de encuentro, colabora a través de patreon.com/elcirculo. Venimos de tiempos difíciles. Siempre nos han gustado los retos. Pero nadie nos regala nada. La única derrota es no intentarlo. Los caminos serán difíciles, seguro. Pero juntas somos más fuertes. Hay que explorar nuevas vías, las que tú quieres. Porque nosotras tenemos la llave. Recortar, recortar e recortar. En 10 anos, Feijóo recortou o gasto en sanidade, en educación, en emprego, en vivenda. Sempre negativo, nunca positivo. Agás na débeda pública, que multiplicou por 3, aumentando en máis de 7.000 millóns de euros. Un xenio. É momento de acabar con esta desfeita. Queremos unha Galicia viva, digna, valente e aberta. Unha Galicia en común.
un oído perdido de los tortazos que me dieron. ¡Arriba España! ¡Arriba! Yo no lo entiendo. Hoy que tenemos un poco más de libertad, que la gente todavía hay miedo, ¿eh? Todavía hay miedo, porque mira, hay miedo hasta contar lo que yo estoy contando, que no te lo cuenta nadie.